Boa tarde, benvidas e benvidos a esta nova sesión plenaria. Comezamos o primeiro punto, como de costumbre, aprobación da acta da sesión anterior realizada en data 25 de abril de 2025. Ben, votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. O segundo punto da orde do día é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o estado dos lavadoiros do municipio. Doulle paso ao portavoz, para esta moción. Buenas tardes. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular de Cangas sobre o estado dos lavadoiros do municipio. Os lavadoiros públicos de Cangas representan un elemento singular do noso patrimonio etnográfico e cultural. Durante décadas foron espazos de encontro veciñal e parte fundamental da vida diaria de moitas generacións. Hoxe, estes lugares históricos que deberían ser motivo de orgullo atópase na súa maioría en estados de abandono e evidente deterioro. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular de Cangas queremos poñer en manifesto a falta de mantemento por parte do goberno local, o que está a provocar que estes bens, moitos deles centenarios, se deterioren progresivamente. A deixadez institucional non só pon en perigo a súa integridade estrutural, senón que supón unha perda irreversible para a historia e identidade do noso municipio. É imprescindible acometer medidas urxentes que garantan a conservación, rehabilitación e posta en valor dos lavadoiros non son como patrimonio histórico, senón tamén como potencial recurso cultural e turístico. Os acordos. Número 1, realizar un inventario completo e actualizado do estado dos lavadoiros existentes no termo municipal de Cangas. 2. Redactar e executar un plan de actuación inmediata para a restauración daqueles lavadoiros que presenten maior deterioro. 3. Establecer un programa periódico de mantemento preventivo que evite a súa degradación futura. 4. Promover campañas de sensibilización sobre as importancias destes bens patrimoniais, así como estudar a súa integración en rutas culturais e turísticas locais. Moi ben, comezamos entón o primeiro turno de palabras. Comeza a señora Vitoria. Hola, boas noites a todos e a todas. De la alternativa dos veciños, decir que vamos a apoiar esta moción porque realmente defende no fondo unha directriz que non seguimos no mandato anterior. Na maioría do fondo desa moción é unha moción presentada por Alternativa no ano xa 2012, onde se dice exactamente que a recuperación dos nosos lavadoiros é unha cuestión non solamente patrimonial, sino que é unha forma de recuperar o que é a nosa memoria. Nesa liña, non solamente como moción naquel momento, sino que como actuacións reais, no ano 2021 se fixo a rehabilitación de 3 deles, no 2022 se fixeron a rehabilitación de 8 e no 2023 se conseguiu a subvención dun último, que é Fonteferreira, que actualmente está sin rehabilitar porque se deixou sin executar esa subvención. Os anteriores tamén, se conseguiron as subvencións por parte de Deputación e de Patrimonio ao respecto. Co cal, nós sí que vamos a apoiar esta moción porque realmente cumple todos os parámetros que a Alternativa seguiu nese plan de estudo. Igualmente, existe o plan, existe a forma, a cuestión é leválo a cabo. Existe igualmente, pero sí que consideramos que para que non quede esquecido, nos parece importante e interesante esta moción e nos a votaremos, a aprobaremos. Boas tardes a todos e a todas. Por parte do Grupo Socialista, decir que o inventario xa está feito e actualizado.
na parte 2 da redacción de executar un plan de actuacións, si é de decir que sí que estamos revisando, de feito xa se actuou en algúns con fondos propios dos lavadeiros, como pode ser no de Nerga, e sí que se están mantendo como pode ser o de Coiro, o de San Cibrán, se está limpando, e vamos según demandas e según os lavadeiros que teñen máis usos, non? No punto 3, establecer un programa periódico, estamos totalmente de acordo, en canto se incorpore a persoa que en estes días se vai xubilar, presentaremos a súa plaza, non temos ningún problema en facer un plan, e pola parte 4 tamén, o sea, ningún problema. Pola nosa parte tamén o imos aprobar. Boa tarde a todos e a todas. 53 lavadoiros existentes actualmente no inventario do Concello. Quero dicir que esa parte está feita, como comentou a concelleira de Alternativa. Ademais, efectivamente, están valorados o seu estado, e o que tal vez non se falle reparalos coa velocidade que sería apetecible. Por exemplo, este ano está contemplado o arranxo do lavadeiro do Enxerto, encima de Vila. Evidentemente, gustaríanos poder levar adiante, tal como vostedes indican no punto 2, un plan de actuación inmediata, pero resulta complicado facer un plan de actuación inmediata para os 53. Quero dicir que iremos facendo na medida do posible, algúns anos máis, outros anos menos, como comentou a concelleira de Alternativa. Houve algún ano en que se fixeron 3, outro ano que se poden facer 8, como ela dixo, cando tese os fondos ou as subvencións necesarias, e nos facémolo e farémolo da mesma maneira. Polo tanto, estamos completamente de acordo con todo eso que plantes aí. Sobre todo, tamén, o punto 4 resulta de especial interés, o tema de integración en rutas culturais e turísticas locais. Onte mesmo, na mesa de turismo, xa indicábamos a intención deste goberno municipal de promover unha serie de rutas que alonxen un pouco ou que diversifiquen a oferta, digamos, turística do Concello máis aló das praias, e os lavadeiros, como parte do patrimonio de Cangas, suporían, evidentemente, un dos puntos a ter en conta para o establecemento desas novas rutas. Por lo tanto, vamos a apoiar tamén desde o BNG a proposta que fan vostedes. Gracias. Ben pensa o proponente a primeira quenda. Sei que había un inventario, pero intentei por todos os medios conseguilo e non fun capaz. Non sabía que había 53, non sabía que había 53, recorrín bastantes, pero non 53. Parece que só están rehabilitados esos que están máis cara ao público, cara a xente. Hai moitos acochaos que están feitos unha merda, por falar claro, e gustaríame que se fixera algo con eso, porque xa non son de 2 anos, nin 3, nin 4, xa fai moitos anos que non se tocan. A parte das pintadas que hai en moitos, a limpeza do entorno, o desbroce do entorno, que tamén hai moitos que tapan o propio lavadeiro, e tamén analizar a auga que sale dai, que é moi importante, analizar a auga que trae un lavadeiro, porque moita xente van ali e beben. Non se sabe se esa agua é potable ou non. Nada máis. Ben, abrimos a segunda quenda de 3 minutos. Comeza a señora Portas. Bueno, o que corresponde ao goberno anterior non se fixeron os lavadoiros que máis se miraban, sino os que os veciños decidiron, ben?
Podo poñer un exemplo, como foi Misarela ou é o Rodal no IO, que se para chegar a eles tens que saber a ruta, senón non chegas. É dicir, foron cada parroquia os que designaron que lavadoiros querían rehabilitar, os que consideraban máis importantes, ben? E así se fixo o reparto. Nun principio hai casi 3 rehabilitados en 2 anos do noso goberno por parroquia. Sí que é certo que o que non nos deu a rehabilitar, pero sí que o deixamos con subvención, foi Fonte Ferreira e non se executou esa subvención, sigue sen estar arreglado. Si decir que a Alternativa varias veces solicitou que se fixera público as análisis das augas, é dicir, é obligatorio por parte da Aqualia que realice un análisis da auga de todas as fontes públicas deste Concello cada 6 meses e o faga público, e desde que nos fomos non existe ese análisis colgado na página web do Concello, cousa que consideramos que é esencial. Nese lavadoiro non soamente se lles pasou unha man de pintura, sino que ademais se quitaron os tellados todos, que casi todos eran de amianto, as cubertas en ese sentido, que principalmente non é solamente unha recuperación do noso patrimonio, que é esencial para nós, sino que ademais a retirada de un tema tan, que crea tantas enfermidades como pode ser o amianto, é delicado e complexo, pero que hai que eliminar completamente todos, non? É dicir, o que nos podemos decir é que se en 2 anos nos puidemos solucionar a 6 por ano, porque foron 12, tamén se podrían facer en este momento o mesmo ritmo, porque temos que recordar que a partida de patrimonio do Concello pois ten eses cartos que, ademais, conveniados con patrimonio e coa Deputación, te permiten facer obras en patrimonios, e que é certo que nos botamos de menos seguir esa ruta, non? É dicir, despois o que os desbrozos a limpeza ao redor, pois debería ir dentro do plan de desbroces, non ten moito que ver en sí coa propia recuperación dese lavadoiro. E tamén sería interesante, unha vez que se recuperan, pois todos aqueles danos que se fixeron pasando co tempo, porque en moitos casos deles, pois a propia pedra se lle botou por encima un hormigón ou un cemento, eso se recuperen, non? Porque realmente foi un sitio moi especial para as mulleres deste pobo, nun momento no que elas pois non podían falar públicamente como si podían os homes. Entón, para nós, como desde a Alternativa, os lavadoiros son as zonas de faladoiro das mulleres, onde naceron moitísimas cantigas e a forma de reivindicar certas cousas que se estaban prohibidas naquela época, co cual para nós, ademais de un significado, de un patrimonio, ten un significado maior, co cual sí que, apoiaremos a moción e sí que esperaremos ver que realmente se leva a cabo a execución dese plan. Nada, decirche que por parte desta Concellería non teño ningún inconveniente en pasarche o inventario para que o teñas, incluso falado neste caso que coa arquitecta municipal tamén temos subrayados os que están arranxados, vale? Por parte dos desbroces, sí que é certo que agora vai salir en breve a empresa de desbroces, porque xa nos deron o que hai na Diputación, pero sí que é certo que, mentras tanto, pois temos, como xa sabedes, 3 persoas polo centro e 3 persoas que están pois polas parroquias, como fixeron San Cibrán, Coiro, van a todos os colexios, e, bueno, polo de agora nada máis. Vou simplemente aclarar o tema das análises das augas. As análises realízanse, efectivamente, por parte da concesionaria do Servizo de Augas, en todas as fontes e lavadeiros. Hai moitas fontes que están directamente conectadas á traída municipal, hai outras que non. En calquera caso, si se detecta en calquera desses análisis, como se dixo aquí, se realizan cada 6 meses algún problema, evidentemente, sabémoslo, estamos notificados e se procedería á colocación do oportuno cartel que indique que a auga non é apta para o consumo humano. En calquera caso, decir que precisamente ese é o motivo polo que este ano lle demos prioridade ao lavadeiro do Enxerto, porque unha obra anterior que se fixo na zona provocou unha mala conexión da rede de saneamento que pasa pola parte de arriba do Enxerto e que neste momento hai que corregir. Aproveitando que íbamos facer unha obra para levar a cometida de auga nesa rúa, pois decidimos incluir tamén a solución ao problema que había no lavadeiro do Enxerto.
Quiero decir, ese control se realiza y cuando se detectan problemas actúas en consecuencia. Gracias. Está ben, Antón, que se fagan análisis cada 6 meses, como ten que ser, pero deben de publicarse en algún lado, como na web do Concello, por exemplo. Tamén os cartéis non solamente ten que decir es potable, o sea, non é potable, tamén que é potable, porque nunca se sabe, vas a unha fonte, non sabes se beber ou non beber dela. Moitos nenos miran auga e beben, entón debería de ser así. Con respecto ao desbroce que non se esa parte do cometido do restablecemento, pois penso que debería de ser así, porque as ervas van po lavadeiro, e o lavadeiro fan verdín, e ao final estamos na mesma, ensucian todo e queda mal, pero bueno. Ben, pois rematados os 2 turnos de intervencións, votaríamos a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a moción por unanimidade. Pasamos á segunda moción da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Doulle paso ao propoñente. Sí, boas tardes a todos. Antes de nada, gustaríame facer unha breve matización sobre o contido dos últimos plenos. As propostas e mocións que leva o Goberno todos os meses ao pleno son o resultado, resumen, dun traballo de xestión mensual do Goberno. Estes últimos plenos vemos como o Goberno de Cangas trae ao pleno só 2, unha ou ningunha moción que xeneren melloras, avances, futuro e obras para Cangas. Esta escasa aportación do traballo e xestión é o resultado visible... Eso non ten nada que ver coa moción que nos trae Teño aquí. 5 minutos, se me permite, vou a continuar. Para expoñer a súa Sí, moción, non estou para expoñendo, falar do porque vais a tempo, enlazar. do que lle apetezca. Porque vais a enlazar. Como, perdón? Porque vais a enlazar. Sí, claro, e se empeza a falar de física cuántica tamén pode acabar enlazando yo con que usted Cando queira. cando queira, déixame continuar. Esta escasa aportación de Moción do traballo... Grupo Municipal do Partido Popular sobre o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Moi ben. Como diría a miña abuela, non traballar tanto que os ides hernear. O Plan Xeral de Ordenación Municipal é o documento... De feito, xa me arnei fai moitos anos. Non me Pasa que por extraña, sorte que me non me operaron, extraña, sabes? non me extraña. Vendo como está Cangas. O Plan Xeral de Ordenación Municipal Cangas daquela. é o documento... A ver... Sí, A ver. as intervencións son ofensivas ou Non son jocosas, ofensivas. irónicas. Non son ofensivas. Sí, o son, Non son claramente ofensivas, Estou jocosas dicindo- e irónicas. Perdón, non son Así que, ofensivas. por favor, Estou teñamos a criticando, festa en paz. estou criticando E ciñámonos ao tema da dunha moción. forma construtiva Non é o que nada está pasando construtivo, nos plenos que non aportan No, nada. non é nada Ustedes non traen o construtivo. traballo que tiñan que facer. Sencillamente eso. Vale? Sencillamente eso. Vale. O Plan Xeral de Ordenación Municipal é un documento máis importante do Concello. O PSON ordena o territorio, regulando os usos do chan, guía o crecemento, establecendo directrices sostibles, mellora a calidade de vida, mediante a planificación dos servicios públicos, espacios verdes, infraestructuras, fomenta a economía, xa que atrae inversión e protexe o medio ambiente. O PSON permite anticiparse os problemas e identificar, abordar feitos futuros que permiten tomar decisións basadas en datos e análisis coordinando esforzos. Cumpridos 2 anos desta legislatura, 2 anos de parálise do PSON, onde veciños, oposición, descoñecemos a verdadeira situación e o futuro deste documento. O 20 de agosto do 2024 foi convocada unha xunta de portavoces e o equipo redactor para presentar un cronograma e a oferta económica para adaptar e terminar estes traballos pendentes solicitados. Vai case un ano e nada se sabe deste documento PSON. Por estes motivos, propoñemos ao Pleno da Corporación as seguintes propostas de acordo. Instar ao Goberno de Cangas a convocar no plazo de 30 días unha xuntanza de portavoces, o equipo redactor Monsa, e o punto segundo, instar ao Goberno de Cangas a crear unha comisión de seguimento formada por todos os grupos para consensuar e traballar na elaboración dun PSON. E sobroume tempo. Moi ben, sí.
Abrimos a primeira quenda. Turno para a señora Portas. Ben, bueno, pois o 20 de agosto do 2024 a Alternativa dos Veciños participou da xuntanza que se fixo coa empresa redactora. Nela, como mencionou antes o portavoz do Partido Popular, se acordou un cronograma e unhas condicións para poder seguir coa redacción dese pexón e ata o día de hoxe, e se non se trae esta moción, non temos absolutamente ningún tipo de información ao respecto, ni tan siquiera sabemos, porque o aceptamos naquela reunión, non sabemos se trasladou, se non se trasladou, se a propia empresa Monxa puxo algún tipo de impedimento. A cuestión é que moitos casos nos que saen na prensa se fala realmente de modificación de normas, incluso con ordenanzas, con modificación de normas subsidiarias, cando descoñecemos totalmente cal é o acordo que se chega con Monxa, se existe algo, non existe nada, si realmente van a aplicar o cronograma ou si temos que volver a solicitar esa nova reunión por si se lles trasladou algo firmemente ou non. Entón, bueno, pues nos gustaría coñecer a resposta. Ben, esta moción resulta-nos coñecida na súa redacción. Creo que se presentaron unhas cantas ao longo dos últimos anos, se non iguais, bastante parecidas. O último, por exemplo, por parte do Grupo Municipal do BNG en 2020, no que se solicitaba prácticamente o mesmo, se non me equivoco, que se presente nun plazo o calendario de traballo do PSON, que se convoque o Consello Estatal de Urbanismo ou a figura que sustitúa para, así como os grupos municipais, para avanzar e consensuar o borrador do PSON, etcétera, etcétera. O sea, quero dicir, evidentemente, o BNG en múltiples ocasións presentou isto mismo, porque, bueno, todos coñecemos cales son os problemas da elaboración do PSON neste Concello. A diferencia do que fixo, por exemplo, en ese 2020 o Partido Popular, que se abstivo na moción do BNG, onde se solicitaba o mesmo, nos vamos a votar a favor, porque nos parece moi ben o que están pedindo. Por lo tanto, vamos a votar a favor, vamos a convocalos a esa reunión que vostedes solicitan e vamos a crear esa comisión de seguimento sin ningún tipo de problema. Gracias. Pecha o propoñente a primeira quenda. Sí. Gustaríame ensinar uns recortes de prensa onde o tempo volve a poñer a cada un por no seu sitio. Foto 1, 13 de agosto do 2024. Los portavoces decidirán el futuro del PSON de Cangas. Acordamos continuar. Nada se sabe, nada se fixo. Foto 2, 8 de xaneiro do 2025. La finalización del PSON de Cangas pasa de 25 a 35.000 euros y de 3 a 6 meses. El gobierno local ya quiere comenzar el PSON de Cangas este mismo mes, en enero. Nada se fixo. Moaña ten un PSON que tradúcese en crecemento, con directrices sostibles, mellora da calidade de vida, con planificación de servicios, espacios verdes, infraestructuras fomentando a economía. Aquí Cangas miramos para eles nin comercio nin aparcamento. Bueu ten un PSON e tradúcese en crecemento con directrices sostibles, mellora da calidade de vida, con planificación de servicios públicos, espacios verdes, infraestructuras e fomento da economía. Aquí en Cangas miramos para eles, nin vivendas nin PEMUs. Marín ten un PSON e tradúcese en crecemento con directrices sostibles, mellora da calidade de vida, con planificación de servicios públicos, espacios verdes, infraestructuras, fomento da economía, e aquí en Cangas miramos para eles, ni turismo sostible, nin protección do patrimonio. En Cangas, este goberno deixa as súas funcións de gobernar para todos os cangueses e dedica ao mercadeo urbanístico particular para uns poucos, e ben poucos. Estes son unha modificación puntual do Eroski, incluída a demolición e desaparición do muiño de auga, modificación puntual de a rúa, 22.000 metros cuadrados de un edificio de uso comercial, unidade de actuación número 5, negocien cun equipo redactor cando nin está construída unha xunta de compensación, a cal representa a totalidade dos propietarios. Xa llo dixen, isto nace morto. A unidade de actuación número 27, Masó,
negocia a espaldas e ocultadillas bloques de edificios en alturas. Señor Iglesias, en vez do concelleiro de urbanismo do Concello de Cangas e para todos os cangueses parece un API, agente de la propiedad inmobiliaria. Como diría a señora Belarra, solo le falta la corbata verde para demostrar que trabaja en Tecnocasa. Todos estes desarrollos teñen que ir da man do PSON para integralos e desarrollar un tecido de crecemento uniforme e sostible. O planeamento puntual xerará futuros problemas de comunicación nas infraestructuras e servicios. Un planeamento puntual é un parche, non unha solución, e aínda por riba acabará xerando futuros problemas que hipotecará o urbanismo de Cangas. Os cangueses queremos e necesitamos un PSON como ten Moaña, como ten Bueu, como ten Marín, como ten Vilaboa e como ten agora mismo Vigo. Nada máis. Abrimos a segunda quenda, señora Portas. Antón. Ben, o primeiro é dicir que este goberno non negocia a unidade de actuación número 27 en ningún caso. E do resto das que non me o vostede, direille que o da modificación do Eroski creo que non foi este goberno quen chegou a ese acordo, nin quen aprobou esa modificación, porque, por certo, creo recordar que foi aprobada por unanimidade neste... Non foi por unanimidade, bueno, rectifico aí, me falta. Pero, desde logo, non foi este goberno quen aprobou esa modificación, que quede claro. Entonces, eso é algo errado, o sea, e o que se está facendo desde este goberno, con esa modificación en concreto, é correxir os problemas que teñen, como acaba de vostede comentar, que parece que aquí ninguén tivo en conta que pasaba auga cando se aprobou iso. E agora temos que andar solucionando. Bueno, non, pero tampouco este goberno, vamos a deixalo claro, porque iso que dixo vostede non é certo, en canto que se refira ao Eroski. Bien, entón, como non é esa unha modificación promovida por este goberno, quero deixalo claro. E agora estamos solucionando os problemas que se produciron aí. Ben. Evidentemente, este goberno sí promove unha modificación que é a da Rúa e que vostedes, legítimamente, votaron en contra. Abstivéronse tamén. Vaya. Pero se manifestaron en contra dela. E, legítimamente, sin problema. Vale, pero o resto desde logo que non. Entonces, entre o do Eroski e o da unidade de actuación número 27, me gustaría recordarlle que o que dixo non é certo. Sí, o do Eroski, eso sí que foi apoiado e aprobado por o BNG, justificando que iban a trasladar o supermercado da avenida de a carretera nova para esa nova ubicación, cousa que ainda recientemente creo que saliu na prensa, que iban a manter os dous locais a funcionar. O sea, onde está a verdadeira interese público? Me estou preguntando eu. E que non ten esas xuntanzas con a banca, deben de ser unhas xuntanzas a alto nivel, incluída Úrsula von der Leyen, porque o que o periódico pono a bombo e patrullo. Os cangueses queremos un PSON para todos os veciños. Vistos os antecedentes, este goberno non quere un PSON para Cangas, nin por os cangueses, negocia 2 centros comerciales. Este goberno non quere un PSON para Cangas, pero negocia a unidade 5 cunha suposta fondo buitre de inversións. Este goberno non quere un PSON para os cangueses, pero negocia escondidas Masó. Sí. Este goberno non quere un PSON para Cangas, pero promove unha ordenanza para finalizar con expropiación de vivendas e terreos dos veciños que salgan a subasta para os subasteros. Todos estes desarrollos teñen que ir da man do PSON e integralos e desarrollalos na súa totalidade. Cangas merece, de unha vez por todas, ter un PSON. En agosto do 2024, o Partido Popular deulle o apoio para que o goberno continuase con ese plan xeral, e van pasando os anos e nada fixestes. Nada de nada, volvo a repetir, nada de nada. Señor Antón, vai pasando de fase e desperto nadador, ahora vai a mago. Nada por aquí, nada por allá, polifacético nada. Polo que o Partido Popular vai a solicitar dar un pulo a este PSON traendo esta moción con 2 puntos claros. Primeiro, de convocar no plazo de 30 días unha xuntanza de portavoces e o equipo redactor de Monsa, e o punto 2 sería crear esa comisión de seguimento formada por todos os grupos para consensuar e traballar na elaboración dese PSON de unha vez por todas, que estou mirando que o BNG vai esquecendo e o vai deixando non sei que son. Nada máis.
A verdad que teño que recoñecer que me gusta o seu tono jocoso. Vou acabar por collerlle o gusto, Vou dicir unha cousa falando de mercadeo. Chámase Promalar. Promalar. E digo outra vez Promalar, que arruinou este concello o Partido Popular. Unha cochimbanchada mafiosa de primeira orde, do cal pagamos 2 millóns de euros en xaneiro do ano pasado e estamos pagando casi 400.000 cada ano, ata o 2027. E iso sí que foi, todo eso que usted decía, todo eso sí que foi, eso que... Isto non é un debate, isto vai por quendas. Sí, sí, claro, claro. Que manda carallo. Que me parece moi Señora alcaldesa, gracioso. sabe unha cousa? Que a súa socia e o seu partido socio tamén votaron e aprobaron eses convenios, saben? Os seus socios tamén os aprobou o Que paseo. veña usted aquí acusando a ninguén. E ademais, como usted ben di, as actuacións, as unidades de actuación se aproban pola Corporación do Pleno Municipal. O sea, sí, claro que se aproban por la Corporación do Pleno Municipal e hubo diferentes corporacións de diferentes colores e esa era claramente a Corporación do Partido Popular. Isto non é un debate, sinto. Pois acordárase vostede de todas estas cousas no seu turno. Eu creo que está todo máis que claro. Era simplemente que miramos a palla no ollo alleo, non a vija no propio, nada máis. En fin, eu creo que con iso xa quedou perfectamente ilustrado, porque a mí tamén me gusta moito ese tipo de bromas, a verdad. Debes que vamos tendo confianza. En fin, votos en contra, abstencións e votos, esperade, a favor. Veña. Queda aprobado por unanimidade. Temos no punto 4 a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o transporte aos hospitais públicos. Doulle paso ao propoñente. Hola, boas tardes a todos. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular de Cangas para a realización dun estudo sobre o transporte público dando o Concello de Cangas aos hospitais públicos Meixoeiro, Cunqueiro e Povisa. Exposición de motivos, o acceso á sanidade pública é un dereito fundamental que debe vir acompañado das garantías necesarias para que toda a cidadanía poida exercelo de maneira igualitaria, eficiente e digna. Neste sentido, os desplazamentos aos centros hospitalarios de referencia da área sanitaria de Vigo representan un reto importante para moitas persoas residentes en Cangas do Morrazo, especialmente para aquelas que carecen de vehículo propio, presentan mobilidade reducida ou deben realizar visitas frecuentes por tratamientos médicos. Na actualidade, as conexións do transporte público dende o Concello de Cangas a estes hospitais non son suficientes, xa que as necesidades reais da población incrementáronse nos últimos anos. Por este motivo, consideramos necesario acometer un estudio pormenorizado que analice en profundidade a situación actual do transporte público e propoña solucións viables, coordinadas e sustentables a curto e medio prazo. Proposta de acordo, o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a elaborar un estudo detallado das necesidades de mobilidade da veciñanza de Cangas e das súas distintas parroquias cara aos hospitais de referencia da área sanitaria sur e, punto 2, dar traslado deste estudo á Consellería de Mobilidade da Xunta. Polo de agora, nada máis. Venga, vimos a primeira quenda, señora Portas. Ben, a ver, o acceso á sanidade pública é un dereito básico que debe ir acompañado dun sistema de mobilidade adecuado. É evidente e creo que ninguén pon en dúbida que a situación que ten a veciñanza de Cangas con respecto aos seus centros hospitalarios é enormemente deficiente. Pero, non obstante, temos que destacar, que creemos que é importante, e neste caso o Partido Popular se esqueceu na súa moción, que é competencia exclusiva da Xunta de Galicia a través da súa consellería. Por ese motivo, a alternativa propón un cambio nos puntos de acordo e o que nos solicitaríamos é reclamar a Xunta de Galicia como administración competente en transporte a mellora urxente da conexión do transporte público entre o Concello de Cangas e os hospitais de referencia, incremento de frecuencia nas liñas estratégicas, adaptación dos horarios ás citas médicas, bonificacións adicionais se son necesarias para aqueles pacientes ou persoas con mobilidade reducida, tendo en conta que para iso estamos
dentro do acordo do transporte da área metropolitana. Instar a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade da Xunta de Galicia a que inicie de inmediato un estudio técnico sobre a mobilidade sanitaria, porque son eles os que o teñen que facer, non este Concello, e reafirmar o compromiso deste Concello coa financiación, en todo caso, do Plan de Transporte Metropolitano, xa que a Povisa o temos que facer cos transporte urbano, que non contemplaría estas líneas. Temos que recordar, ademais, que a Xunta de Galicia quita o transporte en lotes e o transporte todo do Morrazo a estes centros hospitalarios van metidos nun lote que supón uns 16,5 millóns de euros e que lle dá igual que a liña sexa eficiente económicamente para a empresa ou non. A empresa opta a ese lote de líneas regulares polo importe que paga a administración. Vaya un pasaxeiro ou vaya o autobús cheo. Non é unha cuestión de que o plan nos diga si é rendable ou non esa liña de transporte. Non é necesario, ten outras liñas que xo son. Entón, a cuestión é que este Concello se una para pedir, en todo caso, todos xuntos, que a Xunta incremente os horarios desas liñas. Para que? Para cumplir coa nosa veciñanza, cos maiores, cos que non teñen transporte e coa xente de mobilidade reducida. Eso é o que teríamos que pedir. Entón, dou por enmenda a petición da que mencionei antes, se o Partido Popular desexa poder sustituir os seus puntos de acordo. O Partido Popular pode pronunciarse sobre a emenda? Facemos un receso un momento para que digades se aceptade esa emenda antes de continuar. Falaba todo o mundo, despois chegaba o turno meu, non? Como cada día facemos dunha forma diferente, como facemos? Non o sei, agora non me acordo como fixemos a última vez, pero vamos, podemos pois facer un receso e decidides. Home, pero eu creo que en este caso é que cambia completamente o sentido da moción. Digo, porque bueno, vais tamén, non teño problema. Si queredes, por eso che digo, ofrezoche un receso. Se queres falar todos, e despois, se é oportuno facer o receso, Bueno, vas a pechar ti, o sea que cando peche xa o podes decir. Bueno, fai uns meses este grupo trouxo unha moción que viña por parte tanto da voz da sanidade, párrafo que, bueno, aquí parece bastante igual, e tamén das persoas sanitarias que traballan e que tamén pedían o transporte. O Partido Popular, se non me equivoco, abstúvose. Non sabemos que toda a veciñanza necesita o transporte, pero o que me sorprende é que cando se require a Xunta nos abstemos ou en contra, pero cando é para que fagamos nós o traballo que teñen que facer eles e gastemos os nosos cartos en elaborar un plan de mobilidade, nós os veciños sabemos cales son as nosas necesidades, pero non llevamos a facer un plan de mobilidade a Xunta a entregarlo e facerlle o seu traballo. Eles tamén cobran, como din vostedes, se nos cobramos, eles tamén, que fagan o seu traballo que é o que lle corresponde. Polo de agora, nada máis. Bueno, unha vez máis, resulta extrañamente familiar esta moción, debe ser porque hai moi pouco tempo, creo que non foi hai meses, foi o mes pasado? Hace Dous, vimos a este pleno discutir unha moción onde se falaba do transporte aos hospitais da nosa área e, curiosamente, daquela pois non se apoiou esa moción. Nós temos moi claro que non é necesario elaborar ningún tipo de estudo detallado, que por outra parte, como xa comentaron as portavoces de Alternativa e do PSOE, non sería competencia municipal, sería competencia da Xunta, pero en calquera caso consideramos que non é necesario. Nos xa daquela, e seguimos facendo, reclamamos a posta en marcha dun servizo de transporte público regular, accesible e directo entre o Morrazo e os hospitais públicos de Vigo.
sin que a súa implantación represente sustituir ningunha liña existente actualmente. Pedimos mellorar e non sustituir ningún itinerario existente e que cada unha das administracións asuma a responsabilidade que lle toca. Como se dixo aquí, o Concello de Cangas pon a parte que lle corresponde de pagar no transporte metropolitano e neste caso a Xunta xa lle paga efectivamente a empresa que ten a concesión da zona. O sea que cada un faga o que lle corresponde. E aquí, desde logo, desde o BNG, non estamos por elaborar ningún tipo de estudio, non é necesario. Sabemos perfectamente o que queremos solicitarlle. E, desde logo, se isto sai adiante, digo que nos trasladaremos directamente á Xunta de Galicia, que é o que a veciñanza de Cangas ven reclamando maiormente a través da plataforma da Voz da Sanidade. Gracias. Bueno, sobre a emenda que propón Victoria, entendemos que é a Xunta a que ten todas as competencias, vale? Pero neste caso quero explicar os motivos por que traio esta moción. Vamos a denegar a emenda, vale? E os motivos son, como ben dixo agora Antón, vale? Cada concello, non unha asociación ou varias asociacións que poden estar xuntas, vale? Debe coñecer as necesidades que ten o seu concello. Sobre a moción que fai referencia tanto Sagrario, a señora Sagrario como o señor Antón, o Partido Popular votou a favor. Sí. Tedes mal a hemeroteca. Tal como estades a decir, se tedes xa o estudo feito e sabedes o que necesita a poboación de Cangas, tanto dende as parroquias como a poboación dende o Concello para ir aos distintos hospitais, esta moción é prácticamente ideal para enviar eses datos ao que estamos pedindo á Xunta. E de momento, por a miña parte, nada máis. Ben, queda claro que non se acepta entón a emenda proposta por alternativa. Abriríamos o segundo turno. O turno, señora Portas. A ver, nos volvemos a reiterar, ben, é dicir, a Xunta non fixo nunca un plan para tomar a decisión de que lote iba a facer e cuántas líneas iba a dedicar ao Morrazo para ir aos centros de saúde. Que significa iso? Que non o precisa. Volvo a reiterar. Quita un lote por uns cartos. A empresa ten garantido o ingreso. Concretamente, para o Morrazo, 16,5 millóns. Esas son as líneas. Dá igual que unha línea vaya a Baleira. Non se necesita que o Concello gaste os cartos nese plan. Simplemente, o Concello ten que purrar e aí sí que ten a competencia e a obrigación con respecto aos seus veciños e as veciñas para conseguir que realmente incrementen o horario desas liñas. Eso é o que ten que facer este Concello e nós como parte desa corporación. Alternativa dos veciños, se non aceptades a emenda, non vai entrar en votación e vámoslo explicar. Non entramos en votación, por un lado, porque estamos de acordo co fondo. Estamos de acordo con que se necesitan máis liñas, con que non se está cubrindo de forma decente a veciñanza de Cangas e que apoiamos as mocións as que falastes, moitas anteriores, e volveremos a facelo. Non apoiamos unha moción ou outra en función do color de que no presente, sino que apoiamos o que realmente creemos que é beneficioso para a veciñanza de Cangas, sexa que na presente. O que non vamos facer é engañar os nosos veciños. E para nós, esta moción ten ese doble sentido, é dicir, non ten sentido o plan, non é certo que o teña, porque a Xunta non o fixo para ningún deses lotes, co cual pa que vamos a andar perdendo tempo e gastando cartos, neso o comparto. Non imos a contribuir a confundir a cidadanía, nin a trasladar responsabilidades que non nos corresponden. Reiteramos, vades ter a alternativa do lado, sempre e cando o Concello decida intervir, xunto, solicitar á Xunta que valore
levar a cabo un incremento en horarios, un incremento en liñas, aí estaremos. Pero trasladar unha competencia da Xunta a un concello exixindo un plan que a Xunta non utiliza nunca nas súas licitacións é que non ten sentido ningún. É dicir, non é cuestión de ter un plan ou non ter un plan. É cuestión de que a Xunta queira ou non queira proporcionarnos esas liñas. Porque lle dá igual, xo reitero, o lote, se creen vostedes que 16,5 millóns non é suficiente para cubrir o morrazo, é complicado. Entón, reiteramos, non vamos a entrar en votación, porque sí que creemos e defendemos que se ten que incrementar esas liñas, pero non o vamos facer simplemente porque tiremos a pedra ao tellado contrario, intentando enganar de quen é esa responsabilidade, porque neste caso o sinto moito, pero sí que non é deste concello. Señor Iglesias, vostede di que o que temos que facer é reunirnos cos veciños. Nós somos veciños desta parroquia e recórdolle que vostede ten unha parlamentaria na Xunta que creo que de Cangas, creo que cobra como cobramos nós, ou un poquinho máis, e creo que, se non me equivoco, tamén pode falar cos veciños e as veciñas. E se vive en Cangas, ela sabe as necesidades do transporte de todas as parroquias. Ela mesma lle pode trasladar os membros da súa corporación na Xunta, non? Polo de agora, nada máis. Bueno, visto que a moción se mantén tal cual se propoñía ao comenzo, pois xa non teño nada máis que decir, xa o dixen todo no anterior, e vou limitar entón a manifestar o voto do BNG, que vai ser abstención. Como di a señora Portas, sabemos que a competencia é da Xunta, vale? Non estamos dicindo que a responsabilidade sea do Concello, vale? Non estamos propoñendo que se faga ningún plan, sino que se faga un estudo que se lle presenta a Xunta coas necesidades. Creo que son cousas diferentes. O plan desarrollaríamoslo nós e diríamos o que hai que facer e como. Aquí o estudo, como ben estades comentando, xa sabedes a través da Voda Sanidade ou as distintas asociacións que podan estar involucradas, o que se está a reflectir, o que se está a pedir, e aquí o que se está a pedir é que se faga ese estudo e que se leve a Xunta para que a Xunta poda modificar esos horarios ou esos lotes, como ben di a señora Portas. Na moción que estaba falando a señora Sagrario non é especificamente igual a que trai o seu aquí. Aquí estábamos falando dun tema dunhas traballadoras, vale? Con tema de uns horarios concretos. De todas formas, sin entrar moito máis, aquí non estamos pedindo un plan, estamos pedindo un estudo que, polo que estades dicindo, xa o tedes feito, simplemente sería trasladarlo á Xunta e que a Xunta mellore os servicios que se crean oportunos. Pola miña parte, nada máis. Moi ben, pois pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, queda aprobada cos 10 votos a favor do Partido Popular. Pasamos á moción do Grupo Mixto sobre subvencións a asociacións de veciños para cursos e obradoiros. Abre a propoñente. Ben, bueno, no ano 2022 aprobouse unha liña de subvencións para actividades neste concello que promocionaban un pouco o envellecemento activo, a saúde comunitaria, incluso actuación no medio ambiente, coa partida de participación veciñal. Esa convocatoria permitiu chegar a todas aquelas parroquias e veciñanza que, incluso carecendo dun espazo municipal para levar a cabo este tipo de actividades, podrían al menos concorrer a este tipo de subvención. Desde o ano 2023 non se habilitou nunca máis esa subvención. A área de participación veciñal incrementou a cuantía nos orzamentos aprobados no ano 2024 e, aínda así, esa liña non se volveu a retomar. E
a lei nos ampara en poder cubrir este tipo de actividades, tiñamos o beneplácito e os informes favorables que non tiñan reparo por parte da intervención e considerábamos naquel momento que era importante para nós crear esta línea para que desaparecera un pouquiño a discriminación que existe entre os colectivos deste Concello que si teñen unha instalación municipal de aqueles que non teñen unha instalación municipal e eles si se fan cargo de todo tipo de mantemento, luz e actividades. É unha forma de fomento de actividades para os nosos maiores que tampouco poden facer grandes desplazamentos. Sempre o problema do desplazamento en Cangas nos leva a todos os sitios e unha forma tamén de facer tecido social, non? Porque as relacións persoais se fomentan e se incrementan principalmente tras o COVID gracias a levar a cabo outra vez este tipo de iniciativas, non? Entón, existindo a lei do noso lado, existindo orzamento para levarlo a cabo, nos parece unha pena que esta liña de subvencións non se volva a retomar, co cual demanda hai, colectivos suficientes que sí que a demandarían existen, co cual, bueno, nós o que pedimos en todo caso é que se consiga o apoio por unanimidade para esta petición e que de verdade se saque esta línea porque tanto, bueno, pues axudou a determinadas parroquias para ter esa actividade que sin este tipo de líneas non as terían. Ben, abrimos a primeira quenda, que abriría a señora Sagrario, señor Antón Iglesias. Ai, perdona, expón Lucía neste caso, sí. Vale, boa tarde a todas e todos. Ben, a ver, en primeiro lugar, vostede foi alcaldesa e entón ten que saber un pouco sobre o orzamento e saber que hai unha orde que regula a estrutura dos orzamentos das entidades locais. Entón, vostede sempre está a votar en contra de todo o que propón o goberno pola forma, entón debería vostede tamén coidala un pouco e non enganar, porque está a dicirlle a veciñanza que existe unha partida que non ten tal fin. A liña de subvencións que vostede sacou saiu da alcaldía, non desa partida. Polo que se puidese facer, como di vostede, por que non o fixo? Por que non o sacou de participación? Por outra banda, está a dicir na súa exposición que desde o ano 2024 a área de participación veciñal conta con 30.000 euros, polo que é moito maior a cando se creou dita liña de axudas. Caramba, cando vostede gobernaba, na súa partida para participación constaban 32.000 euros, é dicir, 2.000 euros máis que ao do orzamento en vigor o actual. Deses 32.000 euros, vostede non sacou nada, porque esa partida de 10.000 euros para subvencións sacouna da alcaldía. A parte, se entón vostede xa tiña estas bases, e considera que son tan boas, por que non as presentou antes ou falou delas cando negociamos o orzamento? Nos cando chegamos xa revisamos e valoramos estas bases e o que observamos é que o resultado non foi bo, porque, como debe saber, deses 10.000 euros que presentaba de crédito, só facilitou 800 ás asociacións, porque só se presentaron 2. Entón, isto non funcionou e está claro que non era o que querían as asociacións. Nós, vendo este resultado, priorizamos outro tipo de actuacións e sempre en consenso coas asociacións. E no seguinte turno, si quere, contolle máis. Ola, boas tardes. Nós non vamos entrar en leas internas. Suscribimos os argumentos, consideramos que esta é unha boa moción a que se ten que aprobar e se vai a aprobar, porque nós sí que vamos a dar o apoio, porque as asociacións teñen todas un fin común, que é mellorar a vida de toda a veciñanza, están
faltas de recursos e desde o goberno local ten que intentar por todos os medios axudar e aportar na medida do posible. Este Concello, como sigo insistindo, da contorna é o que máis presupostos ten, máis de 3 millóns en relación co seguinte, por tanto, creo que pode haber unha achega de cartos a este fin. E por un momento nada máis. Ben, bueno, eu non sabía que unha moción deste estilo para axudar as asociacións só valera para a forma e o énfasis é o máis importante nestes casos. É dicir, bueno, di que nós votamos todo en contra. Oxalá nos hubiéramos votado todo en contra como nos votaron a nós antes. Para nada. O dixen na moción do Partido Popular e o reitero agora. A Alternativa dos Veciños vota a favor da moción independentemente do color que a presente, sempre e cando considere que iso beneficia aos veciños e as veciñas de Cangas e está aí durante os 2 últimos anos para comprobar exactamente esa situación. E sempre que puido participou presentando enmendas para adaptar o voto e sempre ser un voto favorable. Non a política dos brazos cruzados que fai aquí, pois, algún concelleiro ou concelleira. Ben? Eso que quede claro. Segundo, a línea de cartos das líneas de participación veciñal saiu desa partida. Outra cosa é que por cuestión interna, igual que vostedes fixeron coa do comercio, trasladando ao de transporte comunitario para pagar o transporte, pois eses cartos se poden mover pois posiblemente para realizar un informe máis favorable ou unha cuestión técnica máis práctica. Pero se ve perfectamente como se moveron os cartos. Os cartos se moveron da partida de participación veciñal para a da alcaldía, con unha licitación dese servizo, con unha memoria aprobada dese servizo, con un informe favorable por parte de intervención de Secretaría, non sei se está insinuando que non o fixemos con informes favorables, sin reparo, en ningún tipo, ben, e unha línea de subvencións que foi solicitada polos veciños e veciñas, principalmente de certas aldeas, que non podían acceder a outro tipo de axudas. Durante 4 anos, que ademais non como alcaldesa, pero sí me tocou a área de participación veciñal, podemos decir que os 2 primeiros anos se creou a videoacta con esa partida para que hoxe poidamos ver públicamente os plenos, porque non existía esa opción, se creou a nova páxina web, a nova aplicación de app do Concello, que non está actualizada desde que nos saímos, todo sai da partida de participación veciñal, as contas son públicas, se pode consultar, e justamente no ano final é cando nos 2 últimos anos, é cando se trasladan e se fan eses movimentos para facer esa línea de subvencións. Estamos falando de 10.000 euros, por si alguén pensa, dun orzamento de 19 millóns, por si alguén pensa que o que queremos meter son 5 millóns de euros. No. E é porque existía unha demanda por parte da veciñanza? Sí. Que certamente o que descubrimos, e todo hai que decilo, é que en moitos colectivos lle faltaba certa documentación que sí, Intervención e Secretaría exixían para poder entrar nesas subvencións e que así o intentaron ir utilizando. Podemos falar que esta subvención axuda a aquelas asociacións que non teñen centros sociais propios. Por qué? Porque sí que existe unha discriminación neste Concello con respecto a ese tipo de axudas, non? O Concello directamente dá cursos de gimnasia en certas instalacións que son municipais. Ben? Aquí mismo no centro social os cursos de gimnasia, de yoga, de pilates, todo eso o paga o Concello. Ben, Menduíña non ten esa opción porque non ten instalación municipal, Candón non ten esa opción porque non ten instalación municipal. Coiro unha parte, tamén lle pasa exactamente o mesmo, Darbo unha parte, o que ten centro social ten, o que non, non. Esa é a discriminación que nos decían a nos as asociacións de veciños que consideraban que tiñan con respecto aos que sí tiñan unha instalación municipal que ademais o Concello lle paga todo. Luz, mantemento e ademais os cursos. Por eso nace esa línea de subvención, exclusivamente por ese motivo. Por eso, evidentemente, a xente se ten que acostumar para pedir ese tipo de actividades. Non solamente se fala de cursos de gimnasia, sino tamén do cuidado do medio ambiente. Temos asociacións e colectivos que demandan recollida dos plásticos en praias, de retirada da pampa, que se empleou
con líneas de axuda que nos pedían de outras formas e que Intervención e Secretaría consideraban que non eran as correctas, que tiña que existir unha línea cunhas bases de subvención. Daí nace. O sea, aquí non se trata de criticar nin de berrar, eu non o vou facer. É dicir, se trata de pedir que existen eses cartos, que se empleen e que se fagan para que non exista discriminación dentro deste Concello. E reiterar, esa petición non ven por parte nosa, ven a raíz desas diferentes asociacións que non teñen centros sociais onde sí que poden levar a cabo ese tipo de actividades. Sen máis, non se está pedindo outra cousa. Abrimos a segunda quenda. Señora do Campo. Ben, non sempre estamos do lado da veciñanza e cando chegamos o que observamos é que non existía unha comunicación fluida entre as asociacións e a institución. O que fixemos foi activar ou reactivar esa comunicación coas asociacións e intentar que elas tamén se reactivasen, xa que había algunhas que activamente non estaban funcionando ou non funcionaban en colaboración co Concello. Nos o que fixemos foi abrir a institución a todas as asociacións e a toda a veciñanza que o considerase para pedirnos cousas. Nos pintamos, porque así non lo pediron, pusemos 2 encerados brancos, limpamos zonas exteriores, realizamos arranxos de carpintaría, cambio de pechaduras, retirada de lixo acumulado, fumigamos, axudamos coa tramitación do rexistro das asociacións, temos un trato directo coas asociacións, temos un control de uso das instalacións e do uso das chaves. Vostede fala de procesos transparentes, sí, concordamos, pero todos sabemos que para chegar a ese punto temos que facer un traballo previo, moita análise, e desde o Concello, cada área, cada concellería fai convenios e saca liñas de subvención en función do que cada concelleira ou concelleiro considera que debe promover. Non é unha subvención global a nivel de participación, pero sí, repito, cada concelleira ou concelleiro saca liñas de subvención naquelas que considera que debe promover. Nos o que queremos conseguir con participación é que a xente saiba que o Concello, a institución, está aquí para eles, que se teñen un problema poden vir aquí a falalo e chegar a un acordo. Valoramos todas as posibilidades e todas as propostas que nos fan chegar. Nos o que queremos é, primeiro, activar os consellos parroquiais, porque como xa fixemos o traballo previo de manter comunicación coas asociacións e vemos que neste momento comeza a funcionar e as asociacións veñen ao Concello, entón, imos pasar o seguinte paso, o de activar os consellos parroquiais. Hai unha persoa encargada de ter o contacto directo coas asociacións. Hai unha persoa encargada de controlar, de regular, de dar espazos. E sabédelo ben porque sempre que necesitastes un espazo público estivo organizado. Isto é participación veciñal, estar ao lado da veciñanza. É para estar aquí para cando calquera asociación ou veciño ou veciña queira. Púxose a disposición de todas as asociacións e persoas que o necesitaran a administración. Isto é o que nos pensamos, isto é o que queremos facer. Nos somos os que temos contacto directo coa veciñanza e sabemos perfectamente o que queren. E se a veciñanza quere outra cousa, estamos aquí para que veñan a propoñelo e ver as posibilidades que ten o Concello de Cangas para leválo a cabo. Agora ben, quen nos guía a nós é a veciñanza, non é a oposición. Bueno, estamos nun escenario fantástico donde a xuventude é osada e atrevida, pero, bueno, parecenos correcto que o Concello fagase cargo, como dixemos, de certos gastos das asociacións, porque elas, en especial as máis pequeniñas, non teñen
moitos fondos e todos pagamos impostos. Está ben que parte destes impostos volvan outra vez á nosa veciñanza. Entonces, si é verdad que existe unha partida de 30.000 euros, estamos de acordo en que esos cartos cheguen directamente ás asociacións. Pero, sí, que non haxa sergos ideolóxicos, é o que pedimos. Que se establezca un modelo máis xusto e equitativo nas bases das subvencións e que o Goberno deixe de presumir de boquilla de que queren axudar os colectivos e o que teñen que facer é demostralo e facelo. Entonces, con boas voluntades pareceme moi ben, pero nós estamos reunidos con moitas e non nos dicen que o escenario sea tan positivo como vostede plantea. Entonces, vamos a apoiar esta moción porque é de xustiza e, por tanto, non vou dicir nada máis. Ben, bueno, eu viña a falar dunha liña de subvencións que as asociacións nos pedían, que nos preguntaban, porque xa non existía, non? Pero é que me chama a atención o discurso feito pola concelleira e non podo evitar decilo, aínda que me digan que me estou escapando do sitio, é dicir, no, e se os veciños queren falar, que veña a falar con nós, porque contigo é mellor que non falen, casi acaba de insinuar. É dicir, nós, como oposición, formamos parte desta corporación municipal. Eu non sei se alguén non se dou conta. E, evidentemente, nos vamos dar traslado aquí, que é onde temos que dar traslado das inquedanzas e do que nos traslada a veciñanza. Ben? E iso é o que estamos facendo exclusivamente. Igual que poden falar con vostedes, evidentemente, ou poden facer con nós. Sin ningún tipo de problema. Me gustaría que volvera a escoitar o que comentou no seu audio cando teña tempo mañá e, se quere, pois me manda un WhatsApp, que eu sabe que estou disponible sempre. É dicir, nos trasladamos aquí o que a veciñanza nos vai contando tamén pois pola rúa e coa xente que estamos. Por qué? Porque somos parte desta corporación. Pode que non estemos dentro do goberno, pero sí somos parte desta corporación e iso é alguén que parece que se nos esquece. Nós o que facemos é traer e trasladar aquí as peticións. En este caso non é unha petición concreta de alternativa dos veciños por unha falta de dereitos con respecto a algún tipo de legislación municipal, como sí que o fixemos noutras veces. Neste caso, o que tenemos aquí é unha línea de subvencións para diferentes colectivos, porque considerábamos que era importante e interesante levar a cabo esa parte. Si se teñen clases de pintura no centro social e en 2 centros máis. Si se teñen clases de ximnasia, eu non dixen que non se facían. Non dixen en ningún momento que non se facían. O dixen antes, claro. Si que existen e que ben funcionan certos talleres e que ben o agradecen os nosos maiores e as nosas maiores, evidentemente. Pero o problema é que non chegamos a todos os sitios. É dicir, igual que a veciñanza de Nergas se queixa de que non ten un autobús concreto para ir aos centros de saúde e o complicado, e o falamos na moción anterior, pois nos pasa igual. Sabemos de sobra que os nosos maiores lle costa moito sair da súa propia aldea. Ben, e que as distancias para eles se fan eternas. Co cal o que queren é ter un momentiño de lecer para facer tecido social, para falar coa veciñanza un rato, sexa o curso do ámbito que sexa, porque hasta falar é saudable, señores e señoras, sé que é moi enormemente saudable. E iso se esfumou na época do COVID, recuperemos. Non estamos dicindo que non se estean facendo cousas, estamos dicindo que eso incrementaría e melloraría a situación de certos colectivos naquelas aldeas na que non se chega a eso. Eso foi o único que pedimos. E nós vamos a seguir trasladando as peticións dos colectivos e das asociacións de veciños a este ámbito, a esta corporación, porque é o que nos corresponde, al menos ocupando este asiento. Co cal, o custo equivalente desas axudas é un 0,05 do orzamento municipal. Desexamos que sinceramente se aprobe esta moción, pero non solamente nos vale a aprobación desta moción, o que queremos que de verdade se incremente. E o reiteramos así, foi por petición e porque consideramos que é fundamental para o noso tecido. Estás andando en redondo todo o tempo, xa quedou claro. Vale, ben, podemos votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada cos votos do Partido Popular e Alternativa.
Pasamos á última moción da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do BNG sobre o reforzo sanitario durante o verán. Dolle voz ao... Gracias. Na recente mesa da Sanidade, os profesionais e colectivos participantes puxeron de manifesto as carencias e necesidades de atención sanitaria neste concello. Por exemplo, podían ter escoitado o que dixeron sobre o transporte e o mellor a moción que presentaron hoxe sería un pouco diferente da que finalmente fuxeron. Nesa mesa explicouse como eran os plans de atención para este verán e púxose de manifesto que, lonxe de reforzar os medios, tendo en conta o aumento de poboación nesta época, pois que se iban a reducir. Por esa razón, queremos traer as reivindicacións que se manifestaron nesa mesa da Sanidade para que desde esta corporación municipal se lles dea ese apoio. En concreto, constitúen o punto 1 e 2 dos acordos que propoñemos, vou nos ler. O punto 1 é instar a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia e aos Sergas a establecer un plan de reforzo sanitario específico para o verán no municipio de Cangas, que inclúa o incremento de persoal nos centros de saúde e nos puntos de atención continuada, ao igual que se viña facendo en algúns anos anteriores. E o punto 2, solicitar á Xunta de Galicia o reforzo do servizo de ambulancias no número de recursos ou aumentando o horario de funcionamento dos mesmos, tal e como xa existe noutros municipios turísticos, por exemplo, Sanxenxo. Debe ser que, bueno, é o de sempre, quen goberna, pois, ten determinadas licencias especiais. Os outros dous puntos, o 3 e o 4, evidentemente, veñen a reforzar os dous anteriores, no que o terceiro se dá traslado do resultado desta moción á Consellería de Sanidade, á Xerencia da Área Sanitaria de Vigo, ao Parlamento de Galicia, así como a colectivos que veñen solicitando estas reivindicacións, en este caso a CIGA, o sindicato da CIGA, ou a Voz da Sanidade de Cangas. E o punto 4 é mostrar o apoio institucional deste Concello a estas reivindicacións, que maioritariamente veñen realizando desde a Voz da Sanidade semanalmente no Concello de Cangas. Por agora, nada máis. Gracias. Abrimos a primeira quenda. Señora Portas. Sí, bueno, desde Alternativa queremos comezar recoñecendo, non, a xustificación de fondo desta moción presentada polo BNG, é dicir que estamos de acordo co fondo. A situación sanitaria durante os meses de verán é insostible, esa é unha realidade. É certo que se precisa unha resposta estructural por parte da Xunta e por parte dos Sergas que non conseguimos ata o día de hoxe e que o problema ou a pena que podemos ter é que se teña cando pase algo o suficientemente importante como para que se actúe e entonces aí chegará tarde. A sobrecarga asistencial, a falta de reforzos, a escaseza de ambulancias, son problemas reais que nos afectan a toda a veciñanza, co cual nós, evidentemente, estamos de acordo co fondo. Pero sí que queremos deixar claro que atopamos dous aspectos nesta moción que non podemos chegar a entender. A moción é unha moción institucional presentada por un partido político que, ademais, é o que goberna neste Concello, non? Unhas siglas, o BNG. Nin unha plataforma, nin un colectivo. O que ostenta a alcaldía representa a todos e a todas neste Concello, non a partes somente. E principalmente nun tema tan delicado e tan sensible como é neste caso a sanidade pública. Esperábamos unha moción máis plural, máis inclusiva, o que recoñecera al menos o tocido social e a loita que se está a facer, principalmente pola instrumentalización que se está a facer da mesma, non? O centrar o recoñecemento desta moción exclusivamente en dúas organizacións, para nós estáse a desvirtuar a diversidade dos diferentes colectivos que apoian exactamente as mesmas reivindicacións, no mesmo sentido. Podemos estar falando dos propios profesionais sanitarios, de cidadáns anónimos e de outro tipo de asociacións e colectivos que non se ven representados por o que se insinúa en partes desta moción. E, por outro lado, tamén traslado que os acordos das organizacións, no punto 3 propónse dar traslado a dúas organizacións,
Home, nos consideramos que compre deixar claro que a quen se lle debe dar traslado sempre é aquelas administracións competentes na materia, que son as que teñen que ter coñecemento, que un acordo, ademais, plenario municipal, é un acordo político, non un acordo de dous colectivos particulares, porque ademais nin tan siquiera asinan a moción, nin tan siquiera a presentan, e recordamos a todos os veciños e veciñas de Cangas e a todas as organizacións que eles poden presentar mocións en nome deles, asinala a eles e representalas neste Concello. Non é o caso da moción que se nos presenta. Entón, para nós o lóxico e axeitado sería, bueno, pois limitar os acordos a dirixilo directamente ás administracións competentes e responsables e, en todo caso, abrir o abano a todas os organizacións e colectivos que defenden, en todo caso, a sanidade neste Concello. Entón, propoñemos engadir unha cláusula de recoñecemento xeral a todos os colectivos e entidades cidadás que traballan pola defensa da sanidade pública neste Concello, en Cangas, sin exclusión nin apropiacións indebidas e que, en todo caso, desapareza desa moción o nome nos puntos de acordo das dúas organizacións ás que se fai referencia, porque senón nos consideramos que se está excluindo a moitísimos outros colectivos que, pensando mesmo no fondo, se nos está deixando completamente de lado simplemente, bueno, pois polas formas, como decía anteriormente a concelleira do Goberno. Nos imos a votar a favor. Ben, boas tardes a todos e a todas. Ben, como xa indicou Victoria, o punto 3 é unha clara afrenta ao Consello Municipal de Saúde. Consello que agora non me aches, Antón, pero que, porque acabas de falar a viva voce, bueno, nin siquera, porque dixeche a Mesa da Sanidade, iso en Moaña, estamos en Cangas, nos temos un Consello Municipal de Saúde. Vostedes aquí, no punto 3, falan da CIGA e da voz da sanidade e se deixan levar vostedes, no, polas consignas, no? Non os move o interese dos veciños, os move soamente o eslogan partidista e está ben claro neste punto e, bueno, o punto 4, que a Corporación amose un apoio institucional a un sindicato, por suposto, do Bloque Nacionalista Galego e a unha plataforma e deixe de lado todas as reivindicacións de todos os demais colectivos, reforza este desprezo ao Consello Municipal de Saúde, por suposto, e tamén, polo tanto, a todos os colectivos, persoas particulares, plataformas, asociacións, a todas excepto a dúas, o Sindicato do Bloque Nacionalista Galego e a Voz da Sanidade como plataforma. Estes dous puntos son unha verdadeira afrenta a todos os que traballan pola sanidade de verdade, non de papel, de verdade. Vostedes cegados por estes dous entes foron os mesmos que se plantaron no Álvaro Cunqueiro, dúas persoas desta corporación, polo menos, a tocar as gaitas, no? Diante dun hospital de día, vale, pois 4, diante dun hospital de día onde a xente está dando quimioterapia e con tratamentos, existe unha norma que ata as ambulancias, o seu compañero da CIGA debería habelas informado antes. As ambulancias preto dos hospitais non levan a sirea, precisamente porque preto dos hospitais hai unha norma que é cívica, que todo o mundo respeta, e non é o sitio de ir a tocar as gaitas. Iso non é unha romería. Aí hai xente enferma, algunha morrendo e outra non. E vostedes foron ali a facer a súa festa particular e ese é un reflexo do que é a sanidade para vostedes. Unha arma política, porque non lles importou nin a norma que cumplen todos, nin lles importou aos veciños, a xente, os que estaban ali. Nada. Entonces, eso amosa a importancia da sanidade para vostedes. Estar a Consellería de Sanidade, a Xunta de Galicia, os Sergas, un plan de reforzo. Bueno, este punto tratouse no Consello Municipal de Saúde, claro, non saben nin o nome. Tratouse e os propios profesionais sanitarios dixeron que xa existe este plan. Xa existe. O punto 1 xa está feito e se fai todos os veráns. Se fai todos os veráns facendo o reforzo. Solicitar a Xunta de Galicia o reforzo do servicio de ambulancias no número de recursos aumentando. Unha
unha ambulancia con soporte vital avanzado de enfermería a maiores. Xa temos 3 no Morrazo. Podemos pedir 10, claro que sí. E se poñen 10, iremos a pedir 15. O que non pode ser é que a sanidade pase a ser un arma política soamente. O que non pode ser é que se falte o respeto a todos os colectivos que traballan pola sanidade. O que non pode ser é que se vayan con gaitas e se presuma que foron 4 do goberno a molestar. Iso non pode ser. Porque cando o propio persoal sanitario se queixa deste feito, teñen vostedes un problema grave. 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 E se non o ven, é que non entenderon nada. A sanidade non é un arma. Vostedes que van aí a manifestarse cada 15 días, perfecto. Vostedes foron os mesmos que prometeron hai 2 anos que ian abrir o consultorio e está pechado. Foron a enganar. E siguen facendo. E esta moción é unha proba clara deste engano. Unha proba clara. 2 puntos. O primeiro, se está facendo, e se lle dixo no Consello Municipal de Saúde, e o segundo tamén. E os terceiro e o cuarto é sacar aquí o seu sindicato para lucilo. Nos, dende logo, non creemos nesto. Nos creemos na sanidade e na loita de verdade. Nada máis. A concelleira alternativa falou das carencias da sanidade no Concello de Cangas e manifestou a súa concordancia co que se solicitaba nese sentido e tamén manifestou a súa discrepancia con como están redactados os puntos 3 e 4. Nese sentido, penso que se o que propón que os modifiquemos, no caso do 4 supoño que sería directamente suprimilo, e no do 3 eliminar a última parte despois do Parlamento de Galicia. Indicareille que por parte dos propoñentes non hai ningún problema en asumir os cambios. En canto a portavoz do Partido Popular, do único que falou foi diso. Dos problemas que hai na sanidade de Cangas, cero. O único que lle molesta son os puntos 3 e 4. E direille que non existe un plan de reforzo sanitario. É o contrario, existe un plan de como xestionar a disminución de recursos sanitarios durante o verán. O sea, cando máis que duplicamos a poboación, temos un plan para como xestionar ter menos recursos. Iso non é o que se pide aquí. O que se pide aquí é un plan de reforzo, acorde co aumento de poboación que sufrimos no verán. E diso non falou en absoluto. Entón, tamén falou moitísimo de como fomos 3 concelleiros a manifestarnos nas portas do Cunqueiro. Fomos a apoiar a concentración dos colectivos da parroquia do Ío. E seguiremos facendo a donde vayan. Sexa no Ío, como vostede di, cada 15 días, ou en Santiago, ou en os sitios que decidan ir. E non temos ningún problema, ninguna vergonza de seguir facendo. Por lo tanto, si lle parece ben a concelleira alternativa eses cambios, se os entendín ben, nos asumiríamos e modificaríamos conforme a eles a moción. Ben, sí, pois coa retirada do punto 4 e a modificación, e a última liña casi. Igualmente eso, se podría perfectamente sustituir o número 4 por, xa digo, o recoñecemento xeral a todos os colectivos e entidades cidadás que traballan pola defensa da sanidade pública en Cangas, sen exclusión nin apropiacións, ben? Eso é o que buscábamos nós. Bueno, pois grazas por parte do Goberno por recoller a emenda, porque desde a Alternativa á Verdade que nos parece importante o fondo da moción, nos parece superimportante, e é importante, además, nun tema como é o sanitario, que se intente non politizar. E iso compartimos nós sentimos eso, en que en moitos casos non se faga, non? A situación da sanidade do noso Concello, especialmente no verán, é insostible. Levamos anos denunciando a situación que vivimos, a indefensión,
pero levamos facendo moitos colectivos, moitas asociacións, moitas plataformas e os veciños en xeral, non? Co cual todos teñen dereito a formar parte desta moción que se trai hoxe aquí, non? Por iso é fundamental calquer proposta institucional que recoñeza a diversidade dos que creemos no fondo desta moción, non? Queremos enviar unha mensaxe aos Sergas e a Xunta, é dicir, Cangas necesita un reforzo sanitario inmediato, unha atención digna que non temos e acorde a nosa realidade demográfica. Ben? É certo, e a mí non me gustan as comparacións en ningún sentido da vida, pero é certo que outros concellos, exactamente, coa triplicación de poboación como temos nós en épocas estivais, e con características similares, sí que obteñen ese reforzo. Nós seguimos por debaixo da media que está estipulada, non? E nos agrada máis, e nos agradaría moitísimo máis, que esta moción se fose compartida por todos, que o fixéramos xuntos, porque a sanidade nos afecta a todos e a todas en algún momento da nosa vida. E nos gustaría a todos e a todas que nos atenderan con rapidez, con xeito, no momento en que máis o necesitamos. Co cal eu creo que, sinceramente, retirando o que falamos anteriormente, pode ser unha moción aprobada por todos e por todas, no senso de loitar por unha sanidade máis digna e con máis servizos para o noso concello, para os nosos veciños. Ben, si existe un plan de reforzo no verán para Cangas tamén. O propio xefe de servizo o dixo. O plan de reforzo de verán sempre se adapta a cada concello. Sempre se adapta a cada concello e non o pide o goberno de cada concello, se pide dende o centro de saúde do concello e eles piden os reforzos. O verán pasado se fixo un plan con todas as medidas habituais de cobertura e vacacións e permisos. Este verán, o 73% dos MIR de Medicina de Familia aceptaron a encomenda dos Sergas para reforzar a atención primaria no verán, coa idea de que sean o 100%. Cangas ten un centro de saúde que ademais é formador e ten garantido o servizo e atención para esta para a población que se triplique. Que vai haber nalgún momento falta de médicos, sí, en Cangas, en Sanxenxo, en Vigo, en todas as partes, porque cada vez somos máis demandantes e cada vez hai menos facultativos. Existe un problema que todos coñecemos, bueno, pero a ustedes non lles preocupa, que é o déficit de médicos, que se está empezando a solucionar. E a solución ven grazas a medidas impulsadas pola Xunta de Galicia. Este ano se ofertaron 207 prazas de medicina familiar e comunitaria e todas, absolutamente todas elas, foron adxudicadas. E foron adxudicadas grazas a implantar dende o Goberno Central, dende o Ministerio de Sanidade, medidas pedidas por Galicia. Medidas como recuperar a posibilidade de elección presencial en lugar de telemática, que vostedes, por certo, dende o Bloque Nacionalista Galego, sempre votaron en contra. Medidas como eliminar a nota de corte para elixir plaza, vostedes tamén votaron en contra. O que hai que facer para ter máis médicos é procurar que veñan máis facultativos. E niso é no que está a Consellería de Sanidade, no que está os Sergas e no que está, en definitiva, a Xunta de Galicia. Poden seguir facendo demagoxia. A mí non me importa que se vayan vostedes a manifestar o Cunqueiro. Me importa que vayan con gaitas. Me importa que vayan con gaitas. Porque non é unha romería, é un hospital. E ali nace, morre e enferma xente. Hai que ter un pouco de dignidade, de sentido común, e hai que ser cívico. E se o propio persoal sanitario mantén as xereas das ambulancias sen son, vostedes, vergoña, teñen que ter por ir ali con gaitas. Poden manifestarse en silencio, honrando os que están ali dentro, que iso é o que non fixeron vostedes. Pero é unha mostra máis do que perseguen. E o está pechado, pero vostedes, o Bloque Nacionalista Galego, foi o que dixo que quería eliminar todos os miniconsultorios. O señor Carlos Eirea, cando el foi
xefe de área sanitaria. E esta é a historia, e así se escribe e está documentada. Vostedes prometeron abrir o consultorio. Está aberto? Non. Vostedes prometeron un centro integral de saúde, agora se lle chaman CAR. Ignoran o mandato do Consello Municipal de Saúde, o ignoran. Iso é o que fan vostedes con todo, enredar. Cero traballo, absolutamente cero traballo. Cantas reunións na Consellería de Sanidade? Creo que ningunha. Creo que ningunha. Entonces, que quere que lle diga, señor Iglesias? Eu non creo nun goberno que está na rúa a facer oposición da oposición. Eu creo nun goberno que traballa, que xestiona, que non deixa escapar os cartos, un goberno que, cando existe un traballo de todos os colectivos, pode dirixirse a todos os colectivos e non ao seu brazo armado sindical e a unha plataforma que lle cae ben. Nada máis. Creo que o día que o xefe de servicios puso como iba a ser o plan para o verán, non escoitamos o mismo, me dá impresión. Porque o que o xefe de servicios puso non era un reforzo, era como iban a xestionar as vacacións do personal existente para que, como mínimo, sempre houbera dous facultativos. E iso, para intentar que se algún tiña algún tipo de problema, se algún tiña algún tipo de problema, como mínimo quedara un. O sea, que non había ningún tipo de reforzo. Era o que digo eu, xestionar os mismos recursos, pero sin reforzo. Ou polo menos é o que eu recordo do que expuso o xefe de servicio aquel día. Ben. E indicarei únicamente que nós non facemos na rúa oposición de oposición. Facemos oposición do goberno galego que vostedes presiden, que non é o mismo. Facemos oposición a un goberno, non a oposición. Non lle facemos oposición a vostedes que están aí neste sentido, neste tema. Non, facémoslle oposición ao goberno que teñen vostedes na Xunta que é o competente nesta área. Rematamos entón a segunda quenda. Voulle facer unhas aclaracións á oposición, que é goberno na Xunta, que parece que se lle olvidou. Ben, estou segura que ningún partido do goberno de Cangas prometeu aos veciños do IO que ían abrir un consultorio sobre o que non teñen a potestade de abrir. Insisto, asuman as súas competencias, como nós temos que asumir as nosas. Non teño que revisar nada, teño clarísimo. E despois, bueno, claro, eu dá a impresión de que como chegou tarde o Consello Municipal de Saúde, igual se perdeu efectivamente as explicacións do noso xerente. El aquí deixou moi claro, e eu creo que aquí quen está xogando coa demagoxia é a Xunta, facendo un uso perverso do vocabulario, porque fala dun reforzo, pero non é o reforzo costeiro, que é o que reforza a Cangas cando chega o doble de poboación, que ese reforzo el mesmo recoñeceu que hai anos que se deixou de facer. Van a vir 7 médicos para cubrir, efectivamente, baixas, vacacións, etc., pero que el mesmo o dixo aquí. Non é algo que estou inventando eu. Igual vostede non o escuitou, pero o señor Antón yo acaba de recordar. Entonces, por favor, non xoguemos coas palabras. E, ademais, sí que nos preocupa e somos conscientes do déficit de médicos. Entonces, efectivamente, se os médicos actualmente teñen capacidade para escoller a plaza que, digamos, lles resulte máis atractiva, é moi pouco atractivo vir a un pobo onde se doblan os pacientes no verán, pero non hai o doble de médicos. Entonces, ao final, a carga por médico de número de pacientes é tremenda. Eu fíxenlle ao xerente do noso centro de saúde esta pregunta expresa e directamente e me dixo que sí, que efectivamente é así, que o ratio de pacientes aumenta moito no verán porque non se aumenta o número de doutores, simplemente se manteñen os mesmos turnos. Entonces, eso non é un reforzo, é un mal chamado reforzo. O reforzo é cando ti traes personal para suplir ou para compensar o exceso que tes de poboación, que se fixo anos atrás, pero por a razón que sexa que eu non vou a entrar aí, e sí que vou a demandala,
e se deixou de facer. Entonces, agora mesmo non hai reforzo, que é o que se está pedindo. Ben, sen máis, pasamos a votar. Sí, votamos a aceptación da emenda. Votos en contra da aceptada emenda, abstencións e votos a favor. Ben, queda aceptada a emenda. Pasamos agora a votar a emenda en sí mesma. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Perdón, dixen mal, era a moción, evidentemente. Ben, temos que repetir... porque estamos empatados. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Pois queda aprobado co voto de calidade da alcaldía. Este era o último punto da orde do día. Agora, como de costume, tedes a disposición as dacións de contas, todos os concelleiros e concelleiras. Pasaríamos a rogos e preguntas. Ben, o primeira sería unha pregunta. Vamos a ver. Levamos, cando empezou a legislatura, lóxicamente, debemos un tempo prudencial, en canto reparos suspensivos da intervención municipal que veñen na dación de contas deste pleno, había unha denuncia de que se estaban realizando moitos contratos de forma ilegal por fraccionamentos de contratos e convertindo en contratos maiores en contratos menores. Entendíamos que ao principio se iba a susanar esta situación, pero desgraciadamente, ademais de non susanarse, 2 anos despois a cousa vai a máis. É dicir, o 90%, lendo esta mañá mesmo os reparos suspensivos, o 90% dos reparos suspensivos en canto ás facturas alega que hai ilegalidade en moitas delas por fraccionamentos de contrato. O 90% delas xa veñen arrastradas dende fai 2 anos. Que fixo este Concello para evitar esta situación? Porque non conseguiu absolutamente nada. Esa é unha pregunta que espero que me responda a alcaldesa, se non é agora, por escrito. Segundo lugar, nos chegaron queixas estes días atrás, bueno, xa levaban un tempo cada vez máis da situación da EDAR en Balea. Non sei se son coñecedores de que hai queixas en canto o ruído e o cheiro que está producindo a dar. Gustaríanos saber se as actuacións que fixo a empresa concesionaria, que pero pensar que foi ela, estaban autorizadas polo Concello, e se estaban autorizadas, se saben as consecuencias, e por outro lado, se non estaban autorizadas, que medidas van a tomar? Xa sei que non están dispostos a impoñer ningún expediente sancionador, aínda que lle ordene a maioría desta corporación, que é soberana, pero para vostedes non aceptan esa soberanía. Por outro lado, estou falando... Non, eu quero que me conteste a alcaldesa. Por outro lado, non sei se teñen coñecemento, na zona de Rodeira se concedeu en suelo de costas un chiringuito de playa, un quiosco de playa, e están nos trasladando queixas de que están ocupando un espazo que supostamente sería de paseo con mesas e cadeiras. Non sei se teñen coñecemento delo, e se cumple coa normativa e co que solicitaron no seu momento, ou se están incumplindo, que tomen medidas para elo. Ora un rogo á alcaldesa, porque sucedeu hoxe en 3 ocasións. Gustaríame que estuvera o mesmo celo de vixiancia no tempo das intervencións cos membros do goberno que cos membros da oposición, porque se deu a circunstancia que chamou a atención a 2 personas, lóxicamente, pasado de tempo, pero houve unha persona do goberno que nunha intervención de 3 minutos chegou a pasar dos 6 minutos e vostede non dixo absolutamente nada. Entonces, rógolle para a seguinte ocasión que teña o mesmo celo con unha parte que con outra. A verdade é que poño o cronómetro todas as veces que me acordo.
hai algunhas veces que o mellor Por non o poño e logo, claro, como non sei en que Pero momento se pasa, non veo. Tiva mala sorte de que esta vez chamoulle dúas veces a persoas da oposición e do goberno pois esqueceuse Pero de que poñer o se cronómetro. pasou? Non é cuestión, pasouse. A ver, que logo teño que mirar a videoata, Pois ve a Que videoata. non é- Eu pidolle ese rogo. Para Non me rematar, vou poñer a mirar todos os tempos. en base ao que sucedeu esta semana, deume unha frase que me quedei pensando con ela na comisión do mércores. Decíame que as leis e as normas son interpretativas. E interpretables, ben. E son, vale. Pois, según o artigo 41.4 do Real Decreto 568-1986, resumido o ROF, e según o artículo 21c 7.1985 da Lei de Bases de Réximen Local, se establece que a alcaldía é a responsable máxima da convocatoria e da supervisión do bo funcionamento desa convocatoria, tanto para os plenos como coas comisións informativas que vostede presida. En caso de que delegara a presidencia nun membro, sería o presidente elegido. Pero vostede, en vez de aceptar esa situación, o que di que é un erro dun funcionario. E ora voulle falar de interpretacións. Pois está interpretado. E sabe por que está interpretado? Por unha sentencia do Tribunal Constitucional, en concreto a sentencia 30.1993, donde di: o alcalde ou presidente da corporación ou presidente da comisión son os responsables únicos da convocatoria e do seu cumprimento, exercicio efectivo das competencias. Entonces, haxa ou non haxa erros, vostede ten que comprobar finalmente que ese proceso se realizou correctamente. E iso xa non é interpretación, é o Tribunal Constitucional que non di, xa non é unha norma ni outra, xa interpretou o Tribunal Constitucional. Entonces, pídolle que cumpra co que se lle establece. E que cree, entonces, que debería de facer eu como responsable sobre a persoa que tomou o erro? Traballe usted tamén, señora Loli, por favor, non faga comentarios carentes de gusto e de exemplo. Pregunto, que faría vostede contra unha persona que se equivoca? Pois primeiro ler e analizar a situación. Non podo dicir yo neste momento porque eu xa lle dixen descoñezo. que fora un fallo humano. Foi un Eu fallo non humano vou dun facer nada, traballador, non pero vou facer nada o fallo contra esa político, persoa, o fallo verdade? político é a responsabilidade. Sinto. E a responsabilidade do cumprimento desa cae en vostede. E non digo eu, dino o Tribunal Constitucional. Sí. Nada máis. Pois terei que facer penitencia. Volvendo ao que Loli, son por os favor, laboiros, para de faltar ao respeto, por favor. Eu non estou negando que ti non traballes. Non faltes ao respeto a este goberno. A señora Dolores Hermelo está dicindo todo o tempo que temos que traballar. Este goberno, todos e cada un, e vos inclúo a vos, estamos aquí traballando e dedicamos a nosa vida por este Concello e por este goberno. E o dixen moitas veces, e temos falado deste tema. As cousas sairán como lle gusten máis a usted ou como non, outros veciños ou non, pero vivimos aquí entregados. É unha absoluta falta de respeto e unha desconsideración por todos os compañeros que formamos parte deste goberno. Vale? De verdade, o sea, me parece realmente lamentable e bastante indigno, vindo dunha persoa que tamén está ocupando un cargo público. Porque, entonces, eu podo estar dicindo a vostede a mesma tontería que nos di vostede a nós e estamos en este círculo absurdo de falta de respeto. E a verdade é que non me gustaría. Non o creo. Vos estades seguido con ese ruxe. Sí. Home, estaba lo dicindo polo baixo todo o tempo. Traballade, se non traballáramos non estábamos aquí e non viñamos aquí domingos festivos e festas de guardar e a todo mito. Como corresponde? O que me jode é que usted o poña en duda. É que non me parece de recibo, hombre, non me parece de recibo. É unha falta de respeto, xa está ben, por favor. Claro que é unha falta de respeto e o reconoce. Bueno, pois eso está ben. Eso é algo positivo. Volvendo outra vez ao que son os lavadeiros e máis as fontes, durante o gran apagón eléctrico, as fontes e lavadoiros foron vitais nas aldeas. Constame, e saben da situación do lavadeiro do Souto en San Pedro, constame que estiveron a señora alcaldesa e máis a señora Pos Martínez no lavadoiro, deso fai case un ano, e segue igual. Entonces, eu creo que deberían de adoptar esas medidas básicas para que continúen activo ese lavadoiro. Rogo
que activen de urxencia neste lavadoiro para evitar o abandono actual e que se perda o que é o manantial. Ben, cando non se fai o traballo é evidente, cando non se obteñen subvencións porque non se piden, cando un chega ás 10 e ás 10:30 sai a tomar café, cando non hai ninguén nestas dependencias, o que se reflicte de cara a fora é falta de traballo. Iso é unha realidade. Que pasa, que está vostede a controlar os membros do goberno? Sabe fai vostede falta. a que hora rematan os membros do goberno? Ou días ou festivos ou ás 10 da noite ou as reunións que se fan aquí de noite que pode dicir que era colectivo? Home, parece mentira. Que aquí moitas veces se salen de aquí ás 10 da noite, que lle pode dicir os colectivos que veñen? Os consellos, que se cree? Home, que de verdade me parece absolutamente indignante. Non rematei. Pois acabe. Pode vostede defender o que queira. O que é unha evidencia é falta de traballo deste goberno. Tamén evidencia a súa falta de traballo. Que trouxo vostede para Cangas dende que está na Xunta, que é a que goberna? Que está facendo vostede? Eu non teño que pedir, vostedes teñen que facerse responsables das competencias que son súas. Asuman as súas responsabilidades. Volvo a decir, asuman as súas responsabilidades. Podo seguir? Ben, eu non estou na Xunta. Eu non teño presa, non teño ninguna presa. Podemos estar aquí hasta as 12, porque isto é o meu único traballo e estou dedicada a él. Por mí pode estar aquí dando unha diatriba hasta pasado mañán. Eu non estou na Xunta, xa o expliquei varias veces. Se queren fagolles un croquis do que son as institucións, para que sepan. Non estou na Xunta. Estou no Parlamento. É o órgano legislativo. Non ten nada que ver. Señora Val, igual que eu non falo da súa profesión, se non sabe non fale da miña. Son órganos diferentes. Eso non é unha profesión. É Diferentes. un cargo político. É que xa estamos confundindo os térmicos. Un electricista é un profesional. Diferentes. Ben, a falta de traballo é evidente. Entonces, como é evidente, nós, como oposición, temos que pedirles que traballen. Lle pareza ben ou lle pareza mal. É moi evidente. Pois eu digolle que vamos a seguir traballando tal como estamos facendo agora, guste a usted ou non. E se non lle gusta, pois mala suerte. Podo seguir? Sí, pero como me está interrompindo cada dos por tres... Pero pode esperar a que remate e despois entra vostede co seu mini-meeting. Non fai falla que anote. Non fai falla que anote, señora alcaldesa. E póñase tranquila, señora alcaldesa. Non se alporice. Non se alporice, señora alcaldesa. Tanta falta de respeto, tanto pedanterismo, sabe que xa está ben. Pode seguir. Sí, a que non insulta. Ben, hai varios rogos feitos por moitos veciños, agora que se fixo algún bacheo e algún asfaltado, que se puseron lombos sen sinalizar e que están todos sen pintar, concretamente no Piñeiro, en San Roque, no Camiño Real. Entonces, hai varios rogos por colectivos que trouxeron aquí, que non obteñen resposta dende hai meses, tamén é falta de traballo. Entonces, nos gustaría saber se hai unha previsión para poder pintar... Pode explicarme un pouco mellor como é eso, unha falta de traballo? Nos gustaría saber se hai alguna... Vaya ao cole. Vaya ao cole, aquí a ensinen. Mellor usted non sabe como funcionan os contratos públicos. A ver se pensa que vou ir a pintar eu co rodillo. Nos gustaría saber se hai unha previsión para que se pinten todas esas zoas que están asfaltadas. Moi boas tardes. Seguindo un pouco, eu quería tamén facer un rogo. Primeiro, felicitar os veciños e veciñas da subida a San Roque, porque despois de 5 meses por fin se fixo o lombo, ben feito, efectivamente, ainda que se tardou. Pois felicitalos porque era
era algo que necesitaban, que se necesitaba arranxar. Despois, sei que estades co tema do asfaltado, co bacheado, máis ben, me parece moi ben, pero tedes que ir pensando un pouco, sei que asfaltates algunhas zonas, pero que hai un montón de zonas que xa non resisten o bacheado, necesitan un asfaltado. Entonces, pois hai varios camiños, carreteras que necesitarían xa un asfaltado completo. Como comentaba Loli, non sei se tedes unha previsión ou non. Despois quería comentar, o señor Geno sábeo tamén, creo que eso falamos aquí, vostede, señora alcaldesa, nos comentou que Sanidade estuvo no cementerio de Cangas, e creo que é un problema grave, creo que hemos falado, pois concreto, con Geno cuadramos con xente, incluso no paseo, de que hai un problema grave das baixadas do cementerio e cales están enchendo os nichos de auga. Entonces, como é un problema grave e que se reflexa se vades ali e mirades, non fagáis coa cabeza porque a verdade, eu teño fotos aquí, señora. No, que sempre está dicindo vostede que non hai un problema, é un problema moi grave de sanidade, No, claro, para vostede que lle máis lle dá? A vostede que máis lle dá? Mire, señora alcaldesa, eu quixera decir, vostede dixo que aquí viu a Sanidade e que dixo que non facía falta facer nada, que todo estaba moi ben. Entonces, eu teño aquí fotografías, saliron na prensa, que hai nichos cheos de agua e que rebosan de arriba para baixo. Que solución se lle pode buscar cos propietarios ou o Concello? Ese é o que queremos saber, nada máis, porque cada día vai a peor e cada día hai máis nichos inundados, nada máis. Bueno, comento, con respecto ao do pintado, tanto na zona do Keniata como nas zonas onde se fixo o reasfaltado, estamos esperando a acabar as obras para que a empresa comece. Estás atrasando un pouco, é verdade, porque estamos ca obra de Longan, un pouco polo tema do muro e do abastecemento, pero sí que se vai pintar. Tema de camiños, sí que é certo que hai moitísimos camiños, moitos veciños que veñen a reclamarnos, é algo que estamos valorando con temas de remanentes. Despois, o do cementerio, a ver, sí que é certo que, por exemplo, en Coiro, no cementerio, hubo pérdidas na parte de arriba, e o normal, según o técnico que temos, é que a fileira de propietarios teñen que poñer de acordo para arranxar eles o teito, porque do seu panteón, perdón, porque é da súa propiedade. De feito, falamos con varios veciños no cementerio de Cangas que xa se puseron de acordo e sí que o arranxaron. Nos podemos botar un vistazo, pero a competencia realmente é da lista de propietarios. Sí. Dos nichos se repararon, efectivamente, se pintaron e se fixeron obras arriba, pero o problema sigue existindo. O que non se reparou foi as baixantes, que están atascadas, rebosa hacia arriba e volve a meter a auga no nicho. Entonces, eu sei que se gastaron cartos, que cada propietario pos uns cartos, pintáronse, arranxáronse, pero o problema polo que comentan é das baixantes. E as baixantes, creo que algunhas están interiores, por dentro, ao lado, dentro dos nichos, entonces cando se inunda, bueno, cando hai moita agua, sube a auga hacia arriba e se volve a inundar. Bueno, eu quería facer primeiramente un rogo, que é por aí no final de Rodeira, chegando á Playa dos Alemáns, na famosa pedra que lle chaman a piscina, hai un pino que caiu ao mar, e hai outro que está a piques de cair. Era para, se poden, por favor, retiralo. Depois quería facer unha pregunta, que esta mañán dúas funcionarias do Concello, pois así entrando un pouco en conversación sobre
sobre o mantemento dos colexios e doutros sitios onde fai falta, que é competencia municipal. Pois dixéronme claramente que polo visto o Concello non podía contratar máis persoal, que non se chegaba a facer tanto mantemento porque non había tanto persoal e que non se podía contratar máis persoal. Quería saber por que non se pode contratar máis persoal, se iso é certo. Pois por escrito, vale. E despois quería facer outra pregunta, é que, polo que teño entendido, vostedes na Rúa Longán compraron o terreno que está ali ao lado, non sei se é agora propiedade do Concello ou non. Sí, despois de tantos anos, por fin o Concello que non traballa conseguiu que un veciño que nunca cedera esta propiedade que mellorará a seguridade viaria en esta rúa. Pois a miña pregunta era referente a esa mesma estrada, se vai ampliar esa estrada para que non faga embudo aí e cando se pode empezar. E despois, aproveitando tamén que falamos desa mesma estrada, hai un bache ali moi grande que se lle meteu un cono e hai outros baches que se emparcharon e outros que non se emparcharon. Entón, eu penso que o mellor esa estrada igual era bo asfaltala inteira, non poñer uns sí e outros non, porque sigue sendo un perigo. Vale, o tema do muro saliu hoxe a licitación, a empresa adxudicataria, comezarase en breve. É certo que xa se falou onte, porque están bacheando luns, martes e mércores, vale? Xa se falou ca empresa de bacheo para comentarlle que, porque hubo un erro, bacheou na entrada de Longán, que é a que se vai a arranxar, é xusto onde están os contenedores, que é onde está o cono e subindo hacia a Costa do Freixo hai varios baches, entonces sí que van a bachear a partir do luns, despois empezan en Darbo e despois van para a zona de Aldán e Io. Sí, é que mirei que se emparchou, pero por iso digo que como se emparchou un pouquiño, outro quedou sin emparchar e o que está emparchado queda o pichi todo pegado nas rodas, porque a min pasoume, pois era para ver se tiñan o mellor valorar asfaltar a carretera inteira, xa que está bastante deteriorada. Eu penso que sería o mellor. O asfaltado vai enteiro por Longán, no plan de reasfaltados. Bueno, despois da xestión do pasado verán, incumprindo os prazos de servicios esenciais como o balizamento que se rematou o 20 de xullo, a cobertura completa de socorristas nas playas o 1 de agosto, a accesibilidade para as persoas con mobilidade reducida que se puxeron o 30 de xullo. A isto engadindo que este ano se renuncia ás bandeiras azuis, que o proceso de privatización do socorrismo quedou deserto. Quero preguntar a seguinte: en que fecha se van a balizar as praias? Se pasaron a ITV as embarcacións municipais? En que data van a estar os socorristas nas praias co cupo completo? En que praias vamos a ter socorristas? Contestar. É posible contestar por escrito? Sí? Vale. Tamén pasaron 3 meses desde que se solicitou a información sobre os desfibriladores do Concello. Nada, queríamos saber se podemos saber cales están operativos, onde se atopan exactamente, se hai algún mantenimento periódico para asegurar o seu funcionamento correcto. Por escrito se pode ser tamén. Continúo, sí? Teño 5 preguntas, esta é a terceira. Tendo en conta que desde a Mesa Comercio do 29 de xaneiro de 2025 xa se coñecía a convocatoria e as condicións da subvención do selo de mercados excelentes, cal é a xustificación oficial para ter perdido a subvención de case 39.000 euros?
Quen é o responsable directo desta perda de fondos públicos? A alcaldesa, a concelleira de Facenda, a concelleira de Desenvolvemento Local, as tres? A Xunta? Non ten cartos a Xunta? Non se solicita. Unha partida de 3 millóns e non ten cartos. Danlle a todos os concellos menos a Cangas. En prazo, bueno, responder por escrito mellor. Non vou a entrar aquí en debates. Non lle vou responder por escrito, que estaba buscando a resposta que tiña aquí. E di así, porque Lucía igual agora non atopa. E di que a realidade de que o Concello sí presentou no Rexistro da Xunta de Galicia unha solicitude a convocatoria de mercados excelentes por un importe de máis de 48.000 euros. E presentou unha en prazo, en concreto 11 días antes do seu remate, que ia do 12 de marzo ao 14 de abril. A cuestión é que o diñeiro que destina a Administración Autonómica a axudar os mercados é moi insuficiente. Que pasou? É moi insuficiente para as necesidades que existen e o tipo de convocatoria que fan deixa fora a moitas das axudas que se solicitan. É fundamental que desde a Xunta se convoquen axudas para a mellora dos mercados das vilas, pero se realmente queremos que esta medida sexa efectiva, habería que aumentar e adecuar a consignación das convocatorias de axudas ás necesidades reais que teñen os mercados. Dicimos que é insuficiente a consignación coa que se dota esta convocatoria porque convén aclarar que o seu crédito se destina a 2 anualidades, 2025 e 2026, co conseguinte reparto entre elas. Por outra banda, hai que aclarar tamén que non só se dirixe a concellos, senón que tamén solicitan axuda ás federacións de asociacións de prazas de abastos, as asociacións de prazas de abastos, as cooperativas de vendedoras e vendedores das prazas de abastos. A propia orde de convocatoria indica que a cantidade consignada poderase incrementar en función das solicitudes presentadas e de acordo coa disponibilidade de crédito. En resumo, se hai solicitudes presentadas en tempo e forma que non son atendidas, entre elas a do Concello de Cangas, parece evidente que o problema non está nas solicitudes que se presentan dentro do prazo fixado e cumprindo todos os requisitos da orde, senón na escasa disponibilidade de crédito coa que se dota a convocatoria. Se realmente se quere dar impulso á mellora dos mercados das vilas, a solución é adecuar o crédito da convocatoria ás necesidades que se presenten dentro das prioridades previstas na propia orde. A actuación que presentou o Concello a convocatoria ten como actuación primordial a mellora do chan da praza, sustituindo o actual formigón deteriorado por pavimento de plaqueta, intervención que se encadra con claridade en 2 das prioridades que marca a propia convocatoria da Xunta. A instalación e reparación de solos anti-esborrexeduras e os acabamentos e as actuacións de mellora dos interiores comuns e de homoxeneización da imaxe. Queremos sinalar tamén que foi posible presentar esta actuación porque na convocatoria do ano pasado o Concello presentou unha solicitude de axudas de mercados excelentes que sí obtivo e que lle permitiu realizar a diagnose de situación e usos do mercado, documento previo que é requerido ter para poder solicitar a actuación deste ano. Espero que o non traballo deste goberno quede patente con esta resposta. Grazas. Siguiente. Hai diferentes subvencións. Esta era de concurrencia non competitiva, entonces os primeiros, os que primeiro presentan, son os que levan a subvención. Se o sabedes desde hai tanto tempo, non entramos en debate, non? Porque a culpa sempre é de alguén que está por encima, non? Pero a culpa sempre é dos que están por encima. Sí, sí, a culpa sempre é dos que están por encima. Despois, a carta pregunta, no pleno de febreiro de marzo aprobouse por unanimidade que Cangas pasase a ser Concello Emprendedor. Nada, quería saber que pasos deu o Concello desde entón para comunicar oficialmente esta decisión. E despois, por último, no pleno de outubro preguntei pola situación do reloxo meteorolóxico. Naquela ocasión se me dixo que se ia arranxar xunto coas obras da Alameda Félix Oase. Vexo que estas obras están a piques de rematar e por iso quero preguntar se hai algunha partida orzamentaria destinada a este arranxo
En que data se vai a realizar? Bueno, pois decirte que a porta que estaba sin soldar, xa está soldadas, aí están arranxando, que o vamos a facer o pintado e o arranxo das zonas que están pois desgastadas, vainos a facer os operarios do Concello. Porque as alcaldías e os concelleras non traballan. Pero, Fan os operarios. Pero entran dentro do que se dixo da reforma da Alameda Bella ou... Sí? No, traballando... Vale, ok. Boas noites a todos. Pola miña banda, eu quixera facer tres cuestións. En primeiro lugar, fai 2 plenos que falei de que no cartel da fonte do Apóstolo Santiago na igrexa estaba mal reseñado o nome do autoría. Quería saber se nese aspecto se está traballando, se vai cambiar algo ou non. En segundo lugar, sinalar que se me avisou que sobre o cruceiro do Lameiro hai un cable que parece ser que se descolgou, está máis baixo do habitual e claro, se pasa algún camión demasiado elevado, pois pode ser que sexa un problema e pode incluso derribar o cruceiro. En terceiro lugar, quixera saber por que dende a obra que se está a levar a cabo na Rúa Estrela se incumple o PEPRI no seu punto 63.1a, no que di que nos espazos nos que exista un pavimento orixinal respetarase, recuperándose os seus materiais de orixe, colocación, disposición, tratamento de superficie, en xeral todas as características físicas e morfolóxicas que o definen antes da intervención. E, de feito, antes de retirarse todas as lousas, numeráronse, entón, pois evidentemente quixera saber o motivo polo cal non se está a recuperar o pavimento orixinal. Vamos a ver, bueno, aparte que che vou a contestar por escrito, pero para que quede patente aquí, non hai ningún incumplimento, podoche pasar o proxecto sin ningún tipo de problema porque está aprobado por patrimonio. Entonces, cando está aprobado por patrimonio este proxecto é porque non se está incumplindo absolutamente ninguna normativa. Patrimonio que aproba nese proxecto é con respecto a estar próximo a un ben como é a igrexa, non con respecto á rúa, porque a rúa non está catalogada como tal, pero o PEPRI aprobado por este Concello, creo que no ano 2000, sí que se refire a respetar eses pavimentos. E, polo tanto, é cuestión do Goberno Municipal e non do Patrimonio da Xunta en que isto se cumpra. No, tengo... Bueno, eu quería... O que pasa é que non teño claro o procedimento de preguntas e respostas deste Concello. O pleno pasado sentiuse ofendido algunha concelleira no pleno de abril por facer preguntas e por decir que non se traballaba. A resposta de casi, polo menos as primeiras, foi que se respondería por escrito. A día de hoxe sigo esperando polas respostas, polo menos polas todas as preguntas que se están facendo, e meus compañeros creo que tamén, e non se están respondendo. Entonces, quería saber, señora alcaldesa, cal vai ser o procedimento, se vai ser por escrito, independentemente, cal vai ser o criterio para responder por as preguntas. Independentemente que queremos todas as preguntas que se son por escrito. O Goberno, en principio, se non repasaremos o regulamento, ten a potestade para decidir se responde por escrito ou por oral. Fora deso, lembro que o pleno pasado vos levantastedes como acostumades a facer, debe ser que estades moi cansados de tanto traballar, vou a ter matraga porque é de mandato. Igualmente, creo que esa gritiña resposta para o tema que estaba preguntando o señor Gestido, que era sobre o cementerio de Coiro. Bueno, sobre a rampa do cementerio de Coiro, que me decía que estaba chea de verdín e que resbalaban as persoas que accedían a ela, e, bueno, teño fotos que llas podamos ao salir do pleno, xa está chorreada e lista. Despois creo que no momento no que se iban a
a levantar preguntaba polo tema de Longán. Longán vamos a facer a licitación porque a carreteira se está fundindo e non se contemplou o tema de saneamento, entonces vai salir a licitación e despois vaise facer o reasfaltado para despois non ter que volver a rompela. Esa está contemplado. Hai unha previsión de comenzo desa obra? Previsión de comenzo. Alguna data prevista? Porque o mismo que se me contestou case fai... Vamos a ver. Acabaron as chuvias, creo que empezaron por o Keniata, si mal non recordo, que creo que está reasfaltado. Despois foron para Darvos, e creo que non recordo mal. Despois foron para a zona de arriba e agora está paralizada polo tema do muro, que xa lle dixen que vai a comenzar en breve porque acaba de salir a licitación. Estamos sacando a licitación do abastecemento porque non vamos a facer unha chapuza, aínda que para vostedes non traballemos e non estemos aquí, pero bueno, sí, normalmente solemos chegar ás 8:15, non pasa nada, non ás 10 da mañán. Entonces, bueno, en canto este a licitación, se quere podo ya facer chegar ou, bueno, enterarase pola prensa. Non se preocupe. Non quero que me faga chegar a licitación, o que quero que se vai a tardar en facer a licitación, contratar, facer a obra, creo que debemos emparchala, porque hai un risco todo ese tramo de carretera, sobre todo por os motoristas, que se hai algún que viandantes, tanto en motos como en bicicletas, que caíron san algunha persoa nese tramo. Entonces son os responsables, en caso de que pasara algo, serían os responsables deses danos. Outra pregunta, terceira pregunta, con respecto ao que falou antes do reasfaltado que se fixo no redor de Keniata, en Rodeira, se levamos, creo que, se non recordo mal, 2 meses, sigue sin pintar, siguen os contenedores diante do CEIP sobre o IES de Rodeira, e cando teñen previsto regularizar a situación nese entorno. Pode estar tranquilo, todas esas obras van a tardar menos que as obras que ten apalabradas para o Concello de Cangas con clasificación de prioritarias para as beirarrúas das estradas, competencia da Xunta, van a ser moito máis rápido, garantizo yo, que levamos moitos anos esperando. Será porque tampouco traballan. Algúnha pregunta máis? Sí. No entorno da zona de Trigás, fai tamén 2 meses, unha pregunta sobre se o Concello... Ai, perdón. No entorno de Trigás fixen unha pregunta por escrito se o Concello revisara a situación dunha instalación, descoñece cal é a súa actividade, pero que no entorno existen varios coches aparcados en un estado quizás de abandono. Gustaríame coñecer se realmente o Concello fixo dita inspección. Cuarta pregunta sobre o tema dos espellos. Creo que tamén fixen unha pregunta fai varios plenos sobre despois do temporal que tivemos fai uns meses. Moitos dos espellos nos cruces e curvas pois caíron. Entonces, bueno, pois gustaríame saber que teño pensado cando teñen pensado repoñer todos eses espellos. Con respecto ao reglamento de uso de instalacións das instalacións de Rodeira, está salindo na prensa constantemente a regulación desa instalación. Gustaríame saber se hai un plan ou algo que regule esas instalacións e non só a través dos medios de comunicacións. E por último, gustaríame saber se antigamente na Casa do Mar, no edificio que temos aí ao lado, había persoas maiores que estaban xogando ao dominó. Esa instalación cerrouse ou cambiouse porque se desplazaron ali a policía local. Gustaríame saber se teñen previsto poñer en marcha un local para poder utilizalo pola xente
maior. Nada máis. Contesto cheo do Cañata. Pois mira, anuncios na prensa hubo poucos por parte do Concello. O Concello único que fixo foi tomar unha decisión e dunha vez por todas facerse cargo das instalacións do Cañata porque son do Ayuntamento, non de ningún club nin de ninguna asociación. O Concello o que fixo foi actuar o que pedían certos clubs e actuar en base a unha moción que houve aquí, que os veciños trouxeron aquí e aprobouse. O Concello tomou a decisión de facerse cargo das instalacións cun señor da limpieza viaria, cunha limpiadora e con uns funcionarios que abren e que cerran. E non hai máis. E pouco a pouco la cosa va yendo. O único... Mira, por favor, que se cale, o único que eu teño hasta ahora é unha baixa de chamadas telefónicas porque desde que se abriu iso, a únicas 3 chamadas que tuven foi para o representante dos veciños para decirme que había que susanar unhas deficiencias que había ali, como así se fixo. E vai a ser a partir de agora, jústelle ou non lle juste a algunha persona ou a algunhas personas. As instalacións son do Ayuntamiento e, por lo tanto, quen las gestiona es el Ayuntamiento. Nada máis. Simplemente quería saber si había algún reglamento que o regularizase. Se hai un reglamento que por escrito que poidase... Iso... Hai un reglamento que está obsoleto. Estáse mirando como se vai susunando outro, porque esperemos que a partir de setiembre sea o Concello quen gestione os campos, os campeonatos y todas las horas que se juegan allí como el resto de los pabellones. Se acabó la barra libre de que tú vienes y el otro también. No. A gestionar el Concello que é o que ten que facer. Ben, a mí me gustaría saber por que as actas das xuntas de goberno local non se publican no portal de transparencia dende o 2020. O igual que as dos plenos dende o 2023. Isto forma parte do traballo municipal, do traballo do grupo de goberno. A senda da alcaldía aparece sempre baleira. As delegacións da alcaldía tamén aparecen baleiras. Non sabemos quen leva turismo, non sabemos quen leva servicios sociais, non aparece nada. Entonces, nos gustaría saber que pasa coa páxina web do Concello, por que non se actualiza, cal é o motivo e por que o portal de transparencia non está a cumprir a súa labor. Porque isto é un fraude, non cumprir co portal de transparencia. Me gustaría saber cal é o motivo de todo isto. Grazas. Daremos un motivo por escrito porque é un motivo técnico, pero claro, ahora comprendo que Loli pense que aquí non traballa nadie máis que ela. Vale, podemos pechar... Unha pregunta nada máis, un robo. Sí, son conscientes, daremos resposta. Mira, unha cousa. Digo, a ver se vai a vir de aí, que como non está a xenda esa vacía... Araceli, mira unha cousa. Fai tempo xa o falamos, sabes que os badenses de plásticos antigos que se habían metido, agora hai un sí ou un no, ou tres sí. Eu pedín os badenses de plástico, son de... Están en Reboredo, encima de Vila, están aquí en la entrada a la actuación número 5. Yo le pedía que lo retirarais, como se hicieron ya cuando estaba el difunto de Pazos. Si faltaba alguno, se quitaron, porque también ese tipo de cosas no es buena. Entonces, que si los podéis quitar, porque es un peligro, porque hay gente que viniendo de frente se mete por donde no está el hueco, y a veces pues el peligro de que alguien te venga de frente aprovechando que hay ese hueco. Entonces, creo que no es nada malo, como se hizo ya antiguamente, que lo retirarais. Y una cosa, no sé si os fijasteis en la bajada de Pancho Iroa, que está marcado un socavón y lleva ahí un montón de tiempo marcado, es cualquier día se va a hundir, junto al Galas, en la calle Pancho Iroa, en los semáforos.
hai un socavón pintado cunha franja blanca que lleva aí meses, Boas. Os tivemos coñecemento de que algúns funcionarios municipales están pedindo firmas para causas políticas de algún grupo do grupo político do goberno de Cangas. Aquí, no seu día, chegouse a chamar a atención por membros dos que non están presentes de outros grupos a outros traballadores por solicitar firmas para conquerir, imagine vostede que gravedade, conquerir o local social, o local po comedor social para a asociación que levaba iso, que non lembro o nombre. Pois hoxe pasoulle a unha ciudadana, a máis de unha ciudadana, de que uns traballadores municipales estanlle pedindo que asinen unha pretensión política de un grupo. Esas son as funcións dos traballadores municipales. Ben, gracias, no seu Pío. posto de traballo poden facer... Perdón. Pío, a verdad... É dicir, rastrero, eu non lle faltei o respeto a nadie. Un traballador municipal que pida unha asignatura para un objetivo político de un grupo de goberno en funcións de traballo. Sí. De todas maneiras, grazas por recordarmos. Aproveito dende aquí para recordarlle a todo o mundo que hai follas a disposición de quen queira firmar no Concello, e está ben que se alguén entra, pois se informe. Son as asignaturas que se están pedindo para que a Xunta se faga cargo do 100% do coste dos comedores escolares de Cangas. Ben, menos mal, casi me olvidaba. Xa rematamos. Casi me olvidaba. Sí, hai que pechar a sesión primeiro. Non foron as AMPAs, xa iniciou antes as solicitudes de asignaturas. Bueno, da igual, esteades de acordo ou non, estáse recollendo sinaturas do Concello, sai no periódico. Aproveito outra vez para... Sí. Ah, vale, pois diremos que non os recollan, que dean só as indicacións de onde están. Carai, madre mía. Vale. Sí. Por pedir que un traballador que solicitara firmas para abrir un comedor social aquí neste pobo. Ajá. Un membro do grupo do seu goberno acusou de que non facíamos Sí. bullying contra ese traballador. Ah, non facemos bullying contra nadie, O que non quere pedir non ten que pedir nada. É algo totalmente individual e voluntario. Xa lle digo que non ningún recibiu orde de recoller nada. O fan de motu propio. Vamos a pechar a sesión, porque os concelleiros e concelleiras remataron os rogos e preguntas. Sí. Consideremos a todos os que estamos aquí, os 21, os non estamos os 21, pero os grupos políticos todos democráticos. Sí, claro. Como grupos democráticos que somos, aceptamos a maioría dos órganos que nos representan. Nestes momentos, este órgano é o máximo órgano deste Concello. E cando algo se acorda aquí, é para cumprir. Cando teñen pensado cumprir coa súa obriga de abrir un expediente sancionador á empresa do Servicio Integral da Auga. Cando? Señora alcaldesa, estou preguntando a vostede, cando teñen pensado cumprir? Estamos falando dunha obriga que vai a cumprir 2 anos. Sí, voulle seguir na mesma liña argumental. Como eu non traballo, teño aquí a un concelleiro esclavo que se chama Antón, que traballa para min, e leva este tipo de cuestións. Eu creo que el non vai a querer contestarlle. Non forma parte das obrigas, o sea, non é unha obriga en sí, abrir expedientes, é unha potestade. Non, equivocase vostede moi ben. A obriga é cumprir co acordo. É cumprir co acordo.
E aí demostran unha de dúas, ou que non queren facelo ou que non queren traballar. E ora chegamos á mesma Acordo conclusión. a que se refire? A algunha moción? A unha moción plenaria. Sí, ou as mocións plenarias As mocións son mostra dunha vontade política. No. Sí, No. Sí. Vamos a ver. Por eso existe goberno e oposición. Eso é así, e é democrático. Araceli, eu non veño a dar leccións de ningún tipo. Eu Pero está tampouco, totalmente eu tampouco. trabucada. Eu tampouco. Totalmente trabucada. Pois estarei. No, as mocións, no momento que se aproban, Sí. son obrigas No, de obrigado está cumprimento. totalmente equivocado. Son de obrigado cumprimento. Non é así. No, porque de feito hai toneladas. Entonces, vostede É certo. estáme demostrando, No, estáme demostrando que teño estáme razón demostrando con que un non é informe democrática, xurídico. que non acepta a maioría desta Estou sala. demostrando que usted non sabe como funcionan as institucións. No, usted estáme demostrando que non é democrática, que non acepta os acordos Usted non mayoritarios sabe desta sala. o significado legal dunha moción, ese é o problema, pero non se Sei o preocupe, significado darei legal yo dunha con moción. un informe xurídico. Non que fai total falta. non é algo Que os que informes dependa xurídicos non é algo os informes da miña xurídicos a opinión. medidas os coñecemos moi ben nesta casa. Vaya, son a medida, entonces é que é interpretable. Bueno, No. está ben. Ou falamos do despacho que ten asesoría xurídica externa cando non interesa que informe o secretario. Eso que Falamos- quere decir? Que son ¿Qué? cousas interpretables. Que? Que as cousas son interpretables. Son interpretables. Si non habería Pero despois veñen as sentencias judiciais contraditorias. de Non habería sentencias de contraditorias. prevaricación Saberemos. cofeito. Vale. Se existe acusación particular igual. Verdad? Mira, Pío, non sei. Non estou hai falando coa alcaldesa. millóns Estou de falando coa sentencias alcaldesa. neste país. Hai millóns. Bueno, veña, xa está. No, que va. No, eu non acusei a nadie de prevaricación. No. Non acusei a nadie de prevaricación. O que digo é que vostede non acepta a democracia desta sala. Veña, non como traballo, vostede- non acepto a democracia. O Podemos mellor seguir. exemplo é que non Algo cumpre máis? as mocións que se aproban aquí. E non é Claro, só é que vontade non son política. de obrigado cumplimento. Son de obrigado E iso non quere cumprimento. decir nada. É de Solo obrigado as cumprimento. mocións demostran unha vontade política de facer algo. No. Porque senón todas as É unha mocións que se vergoña, aproban, é unha no, vergoña. é unha realidade É unha xurídica. vergoña. Que No. usted pode interpretar que é unha vergoña. É unha Pero como cando ustedes estuveron no goberno, seguro que tamén fixeron o mesmo. Porque No. estaban gobernando, non estaban na E algunhas oposición. mocións en contra da miña vontade política, tuve que cumplilas, porque era a Vale, miña obriga. moi ben. Vale. Era a miña obriga. Veña. E tuve que cumplila. Paréceme Se vostedes ben. non queren, é por falta de espírito democrático ou porque non Será, queren traballar. será. Claro, ou ambas as dúas. Bueno, pechamos esta sesión e damos, por favor, turno ao pobre público que leva un montón esperando. Sí, veña, dádelle. Trasladaremos ao concelleiro de área, que é o que leva o voso asunto, xa vos lo teño dito en outras ocasións, que é o responsable. Bueno, a resposta que vos dou. ¿Cómo? Está grabado, lo tengo yo aquí grabado. Y no puede decir que no. Otra cosa, ya te dijo antes, estaba grabado en la videoacta, que el concello es responsable de mantenimiento y de todo. Estamos esperando que está todo roto. Y hay lesiones por el mal mantenimiento. Lesiones de jugadores que se lesionan solos. Ben. No por patadas ni contacto del fútbol. Es muy triste. Y están los tres clubs dañados en ese sentido. ¿Es un robo o una pregunta? ¿Me lo quieras contestar? É un rogo. A ver, teredes que falar co concelleiro da área. Ben.
Igual a mellor é que a resposta que vos dan non vos gusta e por eso tamén non vos dades por aludidos, non sei. É a miña opinión. Eu penso que Geno falou con vos, eu falei con vos, e levamos máis dun ano falando. Ben. Eu non che podo dar a resposta a esa pregunta en este momento. Non, non debería, non. Está anotado. Alá temos outro veciño. Sí. Nada. Pois, home, pode vir ao Concello e pedir o expediente, e ali terá toda a información. Ah, vale. Usted como todos os veciños, se ten algún tema que lle interesa, pode pedir acceso. Incluso se non sabe o número de expediente, abaixo podenlle tomar nota da descripción, pois unhas pedras que sacaron un camiño, dar o seu nome, e usted pode acceder a esa información. Sí. É que isto está fora, Pío, pero isto está fora de acta. Podemos chevar de testigos, pero está fora de acta. Pero, Pío, sei estamos que aquí non pode, perdade, sei que non pode constar en acta porque xa se acabou o pleno, pero si necesita a Pío algún testigo, creo que estamos bastantes dispostos a acudir neste tema. Mira, gustaríame que a xente que está aquí de público non se fose con unha idea equivocada sobre este tema. Efectivamente, este é un problema que dura décadas e que xa pasou por múltiples alcaldías de todos os colores e creo que todos tivemos o mismo criterio, que é ese un camiño público. E hai unha persona que, de feito, denunciou o Concello e está xudicializado porque considera que ese camiño non é público. O Concello considera que sí, e mentras un xulgado, o xuiz ou xuiza correspondiente non indiquen o contrario, o Concello considera que ese camiño é público e, mentras tanto, ten a obriga de manter os camiños libres de impedimentos. E non teño máis que recir ao respecto. E cando un xuiz me diga o contrario, evidentemente, deixaremos de ter responsabilidade nese asunto. E iso levámoslo adiante. Concelleiros de urbanismo de todos os colores. Curiosamente, ese señor do que usted está falando, creo que non é moi especial amigo de outros concelleiros que levaron á área e fixeron exactamente o mesmo. Agora sí, xa é o teu turno. Non che compensa, xa te dijo. A ver, di. Di. Sí. Que sí.
Bueno, coméntoche, os contedores eses son dun sistema de recollida, que é a recollida da hostelería, porta a porta da hostelería, que son os contedores máis pequenos. Ti estás te referindo ao contedor marrón que vai por outro canle diferente. Pero é que non, a ver, mira, o sentido dese servizo é para que os locais se adheriran eran de servizo porta a porta. O beneficio é precisamente que non teñan que trasladar eles un contedor hasta un punto moi lonxano de recollida. Sabémolo, estámolo vendo. Sí, de todas maneiras, claro, porque eso que chega ali dá marcha atrás. Non fai falta, eu creo que... O sea, eu estou ao tanto deste problema. Sí, chega o camión do lixo e marcha, o recolle e marcha. Non necesariamente, eu recordo toda a miña vida cando chegaba o camión da basura, facía un ruido que nin Cristo, non sei se vos acordades. Toda a vida mi madriña. Bueno, chegaba, facía o ruido e logo marchaba. Non é así que non é broma, pero eu non che estou dicindo que sea broma. Pero non che estou dicindo que sea broma, sabémolo, pero de momento eu non teño unha solución para ofrecerlle a estes hosteleiros que se adheriron ao programa. Non, ti me estás dicindo que lles retire o servicio. Pero é que... Pero non é o mesmo... Primeiro, non é o mesmo servizo. Pero mira, que ao final se o camión vai, aunque sea para recoller un ou tres, o ruido de marcha atrás vai cho facer igual. Vai che despertar igual, que dicir, vai chegar no momento que se mete na plaza e fai a maniobra de reverso, eso é, sabedes, a alarma de marcha atrás dos camións. Home, sí, claro, é o que pita. A donde... Pero non fai falta que vayas a mancomunidade. Podes vir aquí. Eu, se o condutor foi... Non, dígoche, se o condutor foi grosero, eu non o sei. Eu non respondo polo condutor. Sí. Vale. Pero eu o que che estou preguntando é se pos un contedor grande e eu estou che ofrecendo solucións. Estou che dicindo, se pos un contedor grande, non vamos a evitar que o camión entre. É que eso tamén, ao final, é unha resposta de vacile tamén pola túa parte. É dicir, eu non te estou vacilando a ti. No, pero es que yo te estoy exponiendo un problema grave de hace un año, sí, grave de hace sí. un año, que te estoy diciendo, estoy teniendo ansiedad y estrés, yo soy autónomo, nadie sí. me paga nada, sí. ¿vale? Estoy tomando pastillitas, sí. ¿vale? Y tengo el problema allí. Entón, ¿qué hago? Dime, ¿qué hago? Voy para el hotel Aguiños y me paga el concello a mi hija, a mi madre, a mi mujer... Estou che dicindo que, de feito, ainda o falamos en estes días atrás, non me acordo exactamente por qué, algo da mancomunidade, e saliu esta cuestión. Pero que o problema é que non topamos unha solución sinxela. Non me estás dando unha solución. Estás sacándote ti o problema, que eu entendo que a ti o único que te importa sacarte ti o problema. Pareceme lexítimo, Sol Poniente, Eirado, sí. Marina, Airiños, sí. Pelao y el Barato, le dices, caballeros, tenéis dos contenedores grandes enfrente de donde tienen los otros contenedores. ¿Cuál es el problema? Vale, pues comprométome que cho vexo. E se é viable, dámoslle para adiante. Vale, y ahora otra cuestión. Unidad, actuación número 5. Sí. ¿En qué estado está? Aí podeche comentar o concelleiro de urbanismo. ¿En qué estado está? De momento, parado.